terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Deixate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois ainda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende.
Coruña provincia es una experiencia única, donde sus mares generosos y tierras fértiles se convierten en el origen de una gastronomía y un paisaje privilegiado. Montañas, ríos y costas no solo dibujan el horizonte, sino que también alimentan una tradición culinaria rica y diversa, reflejo de siglos de historia y del saber hacer de nuestra gente. Impulsados por la pasión y el compromiso con la excelencia, somos un territorio reconocido internacionalmente, con 11 distinciones Michelin en este 2025. Te esperamos en la provincia de A Coruña. El paisaje que sabe. Ola, moi bons días, benvidas, benvidos a esta segunda e última xornada do Campeonato Galego Absoluto aquí dentro da praia do Orzán, na Coruña. Eu son Rubén Monteagudo e hoxe tomo testigo dun magnífico traballo feito polo meu amigo Manu Regueiro este fin de semana, tanto no Campeonato Xuvenil como onte pola tarde, nesa primeira xornada absoluta que vivíamos neste entorno maravilloso aquí en Coruña. Nada, vamos a ter unha xornada bonita, interesante, longa. Fun collendo por aí voluntarios, colaboradores, amigos, amigas. Primeiro que temos aquí esta mañán, que vai botar un anaquiño aquí con nós, é don Samuel Quintela. Bos días, Samu. Moi buenos días, moi buenos días. Pois, primeiro de todo, noraboa. Moitas gracias. Por ese título onte na proba de sprint. Falábamos ahora fora de micro, de 4 do Sisca, non? Os 4 primeiros, pode ser? Sí, señor, sí, señor. A verdade é que temos un moi bo equipo de sprint na playa. Hai grandes expectativas para o Campeonato de Castellón no relevo, a ver se conseguimos que as cousas saian ben. Pois, sí. Non puiden ver esa proba directamente no streaming, pero cando vin os resultados, Samu, Agrelo, Noa Quintela. Noa, sí, che soa tamén de algo. E Kevin. Bueno, tremendo. Señor. Tremendo relevo. Tremendo traballo que está facendo o Sisca tamén neste campeonato, certo? Campeonato absoluto, logo preguntamos a ver como vai a clasificación, a ver se podemos ter por aquí. Que imos ver agora mañán? Pois imos a ver primeiro, aí ven vostedes, a proba, a carreira de esquí, tanto femenina como masculina. Despois veremos o relevo de rescate con táboa, un relevo tamén sempre espectacular. E despois veremos, entre outros e outras, en actuación de novo a Samu Quintela nesa proba de bandeiras,
que é unha das probas tamén, pois, tremendamente bonitas de ver. Aquí todo é bonito, Samu, non? Pero, bueno, Sí, señor. bandeiras, visto onte nos resultados do sprint, eu teño moitas ganas de velo porque vai a ser, como decimos a Navaixo, a Caracán, me Sí. parece a mí, non? Vai estar bastante reñido as bandeiras, creo, nesta ocasión. Hai xente que anda moito e cada día máis. Aquí, polo menos, ao que noto a nivel regional é que cada vez hai máis nivel, o cual gustame moito e creo que ten que pasar e creo que hoxe vai haber un gran espectáculo, non só en bandeiras, sino en todas as probas. A ver que tal vai o día de hoxe. Eu comentaba tamén onte con máis xente dese deporte, o Benre, sobre todo. Bueno, despois falaremos porque estivemos este fin de semana tamén en Madrid, no tema da Asamblea da Federación Española, tamén lle iremos contando cousas que hai, cambios que hai, e tamén, bueno, pretendemos tamén abrir un pouquiño o debate con todos os cambios que se propuxeron este fin de semana, eso será dentro de un pouquiño, pero comentábamos, eu vi o Campeonato Juvenil e Junior e pensaba unha cousa, Samu, decía, se chega a ver un campeonato de autonomías só con categorías juvenil e junior, ou yo con Galicia, porque o nivel que vimos este fin de semana aquí, tanto en mulleres como en homes, en mulleres quizáis en juvenil espectacular e en homes o junior sin sentido, pois ollo, é dicir, se hubiera un campeonato de comunidades autónomas solo juvenil e junior, isto aquí teríamos moitas posibilidades, non? Teríamos un moi bo equipo, a verdade, sí. Temos os junior e os juveniles que veñen por detrás e veñen pisando moi forte, Sí. moi forte. A ver, bueno, a verdade é que é o que distí, non? O Campeonato de España por Autonomías molaría ter máis categorías, Sí. pero bueno, xa é algo que se andará, xa é algo que virá, non? Ojalá. Propostas aquí que facemos, non? Efectivamente. Despois imos ir contando un poquinho como quedou ese calendario do ano que ven tamén, da RFES, cambios que houbo, e tamén lle pediremos un pouco, bueno, pois a súa opinión, porque iso é o máis importante, non? Que falemos, que se falen as cousas, e demais, o que estamos vendo xa é a primeira serie da proba de esquí. Vamos a empezar pola categoría absoluta feminina, sempre que atope os papéis, que iso é importante. Que tal a experiencia do máster aquí nos micros, Samu? Moi boa, a verdade. A verdade é que a mí encántame ver o salvamento, encántame intentar transmitir o que eu sinto, que a verdade é que é bastante forte. A verdade é que o campeonato máster sorprendiume moitísimo, un nivelón en máster cada día máis, Sí. cada día mola moitísimo ver ese tipo de campeonatos reñidos e sempre tan emocionantes, non? Pois vouche ter que pedir que me fagas un favor e que vayas a buscar outras series, porque non me pasaron as series femininas, Sí, se señor. te fixas, así que mentras aproveitamos, vamos ir contando, decíamos todo o que vai pasar esta mañá, a primeira proba de esquí, despois iremos a ese relevo de táboa, vimos, por certo, abrimos nós tamén aquí esa canle de YouTube na que xa están abertos os comentarios para que nos comenten, animen, vexan, poidan aportar todo o que lles apetezca nesta mañá en Coruña, pois aproximadamente uns 19-20 graus. Vou visitar as series mentras por aquí, que as teño. Pois estamos vendo xa na auga a primeira das dúas series. Aquí temos dúas series. Na primeira pasan 8 para unha final de 16. Xa as trae aquí Samu tamén. Pois van a participar Andrea Iris, María Puga, Aroa Sequeiro, Xiana López, Maricruz Córdoba, Begoña Martínez, Candela Piñeiro, Iria Barreiro, Elsa Cabezas, Lucía Díaz, Joana Fernández, Antía Pose, Lara Torreiro, Irene García, Andrea García e Aroa Suárez. E arranca xa esta segunda xornada do Campeonato Galego Absoluto aquí en Coruña con esta proba de carreira con esquí. No, Samu dicíame que marchaba. ¿Dónde vas? Quédate un ratiño. Vamos a abrir, decíamos, este chat de YouTube. Samu, ti cando teñas que irte, vaite, pero... Sí. No, por ahora ainda me queda un rato para empezar a quentar. Ainda queda moito que ver aquí no esquí, que creo que vai estar emocionante no día de hoxe. Pois sí, xa nos manda aí Manu Regueiro un primeiro comentario. Manu
decíamos ao principio, a primeira cousa que decíamos, traballo magnífico no streaming, e por certo, podemos dar aí unha noticia. Manu Regueiro vai estar no streaming absoluto do Campeonato de España. Sí, señor. Ollo, Sí, señor. ollo con eso, xa podemos, bueno, non sei se podemos dicir ou non, pero xa dixemos. Así Sí. que así que ali estaremos do 11 ao 13 de xullo, Ver sábado e domingo. cunha delegación galega tamén impresionante, e vemos esta primeira serie da proba de esquí. Lembré, en categoría absoluta femenina pasan as 8 primeiras, neste caso vemos a dúas deportistas do Sisca. A primeira é Andrea Iris, ti corríxeme aquí, Sí, sí. Andrea Iris, despois creo que é Aroa Sequeiro. Aroa, non? Sí, señor. Aroa Sequeiro. Compañeiras e amigas, Compañeiras e amigas, non? Ben xuntiñas nesta serie de esquí. A ver. Sí, tamén Elsa Cabezas do Sada, máis deportistas do Sisca, a primeira deportista tamén do Arteixo, creo que era Lara Torreiro. Bueno, aquí pasan 8, nunha proba na que ten sempre estes problemas, Samu, das primeiras bollas. Aquí axústase moitísimo. Vin algunhas caídas onte tamén onte ou venres na categoría juvenil, por problemas nas bollas. Fíxate agora este paso no que está pasando a deportista do Sapo, que ten un esquí diante, outro detrás. É complicado moverse con material de 4 ou 5 metros, Sí, intentar non entorpecer a nadie e non fastidiar a nadie, pero a bolla hai que pasarla pois o máis pechado posible, non? Sí, señor, son barcos moi grandes, barcos con difícil maniobralidade. Sí. É complicado a veces, non? O timón fai a súa función, pero hasta un certo punto bueno, hai que intentar non entorpecer o resto e ir o máis rápido posible. Facer a carreira máis limpa posible, pero evidentemente pois pode haber toques, sempre que non haxa, digamos, mala intención, pois bueno, entra dentro do razonable, non? Vamos a ver que 8 deportistas pasan a final. Vamos a ver. Estamos vendo as dúas e 3 do Arteixo tamén, que creo que van a entrar as 3 do Arteixo. E ven un grupiño de 7 8 socorristas, no que van a quedar algunhas fora. O que sí, clarísimo, Andrea Iris vai a entrar nesa final. Andrea, tamén Lara Torreiro. Andrea, no, pero Lara Torreiro non, perdón, Elsa Cabezas, Andrea, e ahora 3, 4, 5, 6, 7 este grupiño. Tamén con Bego do Sapo. E a oitava vai ser a segunda deportista do Sada. E neste caso era Lucía Díaz. Bueno, Aroa novena, creo. Aroa creo que non entra na final, Estaba vendo. Entraron bastante xustas as Sí. deportistas aí todas xuntiñas. Sí. Decidirán ahora os árbitros a ver como queda esa clasificación. Sí, iremoslle contando. O que está claro é a primeira e a segunda posición. Decíamos para os deportistas do Sada e do Sisca. Andrea Iris, junior, que fixo un campeonato tamén este fin de semana espectacular. Aí a vemos. Tedes bo equipo, Aí tamén a Elsa, vemos aí a gorro vermello a Iris, e a Colinas, Sisca, Sada. Tamén entra Aroa, Bego, entra tamén Candela primeiro. Bueno, a ver se están colocadas como Antía. como corresponde. É Antía no Salvar, sí. Antía do Salvar tamén, 3. Magnífica esta imaxe, compañeros, porque nos permite Antía Pose tamén, do Salvar. Aroa Sequeiro, maravilla esta imaxe porque nos permite prácticamente ter xa os resultados e non ter que agardar aos compañeiros. Non sei que lle pasa a Aroa, que está falando, sei que está falando con David. Tamén entra Lara, tamén vai entrar, eu creo que está aí de cuarta, non? Sí. Quinta va Candela, sexta Begoña. A sétima, a deportista o Sasa. Sí, Lucía Díaz. Lucía, sí, señor. Vamos a ver, pues Vamos a ver se finalmente ese orde ou árbitros teñen que cambiar algunha chegada. están vendo o vídeo. É que sí que chegaron moi axustadas as deportistas, é verdad. Sí, eu creo que da cuarta a novena
pois aí sí que pode haber algún problema. En todo caso, repetimos esa cabezas primeira. Andrea Iris chegou de segunda. E aí vemos que xa saen as 5 primeiras. Ahora esta deportista do Sapo 2:48 de Candela. Sí, Candela Begoña. Pois eu creo que igual corta a 8ª posición a deportista do Sada, porque aí van 5. Samu, corríxime. Sí. 5. Efectivamente, van 5, os árbitros están acabando de revisar, entra a deportista do Sapo. Sí, As 6. Ahora creo que están poñendo o nome de Begoña, 7. Pois Corta a deportista do Lucía, Sapo. Sí, pode ser que esta serie entren estas 8 primeiras deportistas, Sí. noraboa a todas elas. A verdade é que sí que quería recalcar o traballo do Salvar, que ten a 2 deportistas xa metidas na final. Bueno, teñen un equipo tamén moi forte. Creo claro, que equipazo. Sí, vamos a estar Equipazo aquí. tremendo. Tamén me está facendo moi bo campeonato Sada, moi bo campeonato, campeón onte na categoría xuvenil masculina. Sí, señor. Cos 3 tenores, que lle deron traballo aí a Manu Regueiro. Estaba tamén, pois neste caso, Lucía, que é unha das veteranas, aquí, ano 98. Fíxate, ano 98, é unha rapaciña ainda, Dios mío. Sí, señor. Pero aquí neste deporte xa é unha das veteranas. Vamos a la coa segunda serie. Por certo, Aroa, curioso, queda novena, fora a deportista do Vila García da final. Vamos a la segunda serie, van a participar Julia Grelo, Marta Iris, Sara Puñal e Amaya Vidal do Sisca, Celia Lema do Umia, Alba García, Anuska Casal do Sapo, Lucía Añón do Laracha, Irene Lasarte, Marta Lasarte do Sada, Andrea Díaz do Arteixo, Antía Francos tamén do Arteixo, Elena Torreiro do Arteixo e 3 do Vila García, Noemí Espada, Catarea e Laura Touceda. 16 pasan 8 tamén. Bueno, aquí, evidentemente, co respeto a todas as demais, lóxicamente, tanto Celia como Elena xa demostraron onte na proba tamén de táboa, co material, pois, son 2 fora de serie. Elena, a ver se despois, Elena eu creo que non vai facer bandeiras, non o sei, pero a ver se podemos falar un ratiño con ela, porque quero preguntar tamén por experiencia en Australia, que tamén estivo varios meses en Australia, traballando, adestrando, competindo ali con algún club. Non sei, un soño, non? Envidiable, a verdade. Ti irías a Australia, 6 meses? Molaríame mogollón ¿Sí? ir e entrenar con algún equipo de alá, sobre todo ver a vida de alá, non? Mira, decíamos, Elena ali coa, bueno, pues, co gorro negro, Celia con ese esquí de colores, gorro do Umia, pois xa van a lo suyo, non? Sí, A lo señor. suyo. Xa van liderando, vemos aí un choquecito, Sí. sí. Un toque. Por certo, mi madriña, cuidado aí, descoñecida esta praia este fin de semana, Sí, Samu? sí, señor. Non hai olas, non hai runners, non hai nada. Que pasa aquí? Eu esperaba un pouco máis de oleaje, é verdad, que ao final nos que entrenamos na playa de Razo todos os días beneficianos un pouco, pero bueno, temos a sorte de ter unhas condicións meteorolóxicas moi boas. Sí. Que bueno, que ao final non dan problemas, sobre todo aos que entrenan en lugares máis calmados, bueno, pois beneficialles un pouco, non? Sí, eu a verdade que confeso que cando vi este fin de semana pola casa sorprendíame, decía, bueno, seguramente cara sábado, cara domingo, e depois mirei un pouco a previsión e dixe tampouco, nin sábado nin domingo, nunha praia que é genial, é fermosa, é un concello maravilloso, está en festas por certo tamén, pero unha praia que tamén nos daba sempre, fíxate, Celia, por fora aí, que ven, decíamos, unha praia que nos dá espectáculo, sobre todo con esa orillera, con esa ola orillera Sí. do final, que nos dá ese espectáculo, ese dolor de cabeza aos técnicos e aos papás, porque rompen bastantes esquís a veces e tablas, pero certo é que botamos un pouco en falta iso, non? A verdade é que sí, a verdade é que era espectacular ver os nada surf con un pouco máis de oleaxe. Recordo nun campeonato de España a Carlos Coronado pillar unha ola casi desde as bollas, aquí nos comentaristas impresionados. Toleando, sí, sí. Bueno, o Cazorla, que con 39 anos sí, señor, gañaba a proba de táboa cunha ola prácticamente desde o monte dali atrás, San Pedro, non?
Monte San Monte Pedro, San Pedro, correcto. sí. Bueno, Vemos xa bastante ben determinadas as primeiras posicións. Elena, pareceme que era Celia. sí, Elena e Celia, detrás ven unha das irmás Lasarte, creo que era Irene. Ben a deportista do Sisca Amaya, Vidal e Vila García, pode ser? Sí, penso que a ver se vemos, nos chegamos ahora. Si están as irmáns Lasarte, as dúas irmáns Lasarte, Marta e Irene, tamén veteranas deste deporte, novas veteranas. Esta é Cata, Laura Vila García e tamén polo salvar, penso que é Antía Francos. Bueno, xa chegaron, non vemos, estamos vendo en imaxe a súa proba, especialista, a deportista de Ponte Caldelas, pertencente a UMIA, formada no Sapo. Creo que vai a dar moita guerra neste campeonato, sí, moita guerra. Lara, chamelle Lara, Elena. Elena, o resto de finalistas. As dúas do Sada, decíamos, as dúas irmáns Lasarte. Vamos a ver as do Vila García, se podemos chegarnos un pouco. Cuidado con esa chegada. Na parte esquerda da pantalla, aquí hai que chegar sentado no esquí. En contacto co esquí. En contacto co esquí. En contacto, eso é. Eu creo que van a dar por válida. Sí. Polo contacto. A verdade é que os anos anteriores tuvemos que ter bastante presente esa regla, xa que algúns arrebolábamos ali na última ola Sí. da praia. Dixemos que pena esa oliña final e bueno, parece que nos escoitou. Sí. Parece que nos escoitou mal. Vemos chegar un esquí a línea de meta solo. Sí. Decíamos iso porque hai que entrar entre as dúas bandeiras. Aí vemos as dúas irmás Lasarte, tamén Amaya, bueno, histórica, especialista tamén en esta proba, formada nas categorías inferiores do Sada, ahora no Sisca, ese dorsal 16, efectivamente tamén eu creo que entran dúas do Vila García, que vemos o dorsal 137 de Noemí, fixe un campeonato tamén espectacular na súa categoría. Se non me equivoco, as dúas irmás Lasarte Sí. entran tamén. Sí, que a min costa moitas veces tamén diferencialas, Non me pasa eso con vos, contigo e con Noa non hai moito problema. Sí. Aí vemos claramente Celia primeira, Elena segunda, neste caso terceira entrou Irene, dicíamolo. Cuarta, No, perdón, terceira entrou Marta, terceira vai entrar Marta. Cuarta Irene e quinta Cuarta Amaya, Irene, se non me quinta equivoco. Amaya, sí. Por certo, dinos José Beira, presido Sada, que Lucía Díaz foi primeira medalla nacional do Sada cando era cadete, correcto. Témolo comentado en algunha ocasión. So decimos Lucía, que estaba na serie anterior, que se meteu oitava. Toda unha vida dedicada a este deporte. É certo que habrá 15 anos diso. Primeira medalla nacional do Sada, que despois o Club de Sada tivo unha explosión, non? Durante os anos 10 nesta parte de praia, gañando múltiples campeonatos galegos. Aí vemos a Lucía co míster, innumerables campeonatos galegos, sendo campións de España un montón de veces. E agora, pois, despois uns anos un pouco máis complicados ali, nos que non tiveron piscina, tiveron uns problemas tremendos para poder entrenar, pois vuelve el Sada. Sí, señor. Debe ser un gran honor abrir o medalleiro dun club con tanta historia e tanta, bueno, nos últimos anos estuvo moi forte o Sada, pero bueno, volverán, están volvendo xa, a ver se os podemos ver no esplendor nos próximos anos. Vemos ahora xa que se empezan a preparar esta primeira serie de homes, se non me equivoco. Que creo que hai 3, ademais. Témolo aquí. Se queres dar, Samu. Sí, serie número 1 do Sisca, Anxo e Juk, no UMIA, Roy Paz, os deportistas do Sapo serán Roy, Lorenzo e David Benposta, tamén entrenador. No Sal estará Pablo Amado e Cristóbal Pensado,
No Sasa estará César e Nuno Lorenzo. No Arteixo representan Javier Hernández, Santiago Miguens y Rodrigo Rodríguez. Y esos serán los deportistas que formarán parte de esta primera serie que ya está empezando, como vemos. Muy buena salida de los deportistas. Aquí hai tralla. Aquí hai moita tralla. Samu, recorden, aquí pasan só 6, porque hai 3 series. 6 de 18, complícase un pouquiño máis esa entrada na final. Vemos esa saída contundente para intentar buscar os primeiros postos que darán unha tranquilidade, non, a posteriori. Sí, bueno, aquí temos unha das estrelas deste deporte, desta proba, o internacional Javi Hernández. Aí o vemos primeira posición xa facilísimo. Alongando xa esa palada, buscando ir xa máis adiante. Facilísimo. Rodrigo, por certo, Rodrigo, que aí vai tamén no medio, que o vin un pouquiño tamén nese campeonato junior, Rodrigo Rodríguez do Salvar, un campeonato espectacular. Rodrigo, non vamos a decir que mellorou, vamos a decir que deu un paso enorme adiante tamén nesta proba. Bueno, vemos 3 do Arteixo, vemos tamén a Nuno Lorenzo do Sada, vemos aos 2 do Sapo, non? David Posta a Roy e Roy. e a Roy, sí. Sí, señor. De pecharía 1, 2, 3, 4, 5, 6, séptimo iría o deportista Dumia, neste caso Roy Paz, que lle está metendo aí o esquí detrás un do Sisca. Anxo López me parece Sí. que é. Sí, señor. Anxo López que quere entrar na bolla a toda costa. Sí, sí, sí. Van ter que apurar un pouquiño os deportistas do Dumia e o deportista do Sisca para chegar a esas primeiras posicións que dan a clasificación. Sí, non o teñen imposible. Aí vemos séptimo e octavo decimos. Noveno ven o primeiro deportista do Laracha, creo que é Pablo Amado, sí, efectivamente. E aí detrás veñen tamén César Beira e outro deportista do Sisca que é Yuk, non? Sí, señor. Era Yuk, Yuk, que cadete. Que cadete. Sí, señor. Que cadete van nos dar guerra aquí aos absolutos. Sí, señor, que crack. Yuk pensado, pequeno dos pensado, Alberti, que, bueno, pois evidentemente como cadete de segundo ano pode competir aquí. Xa estamos vendo ahora que acelera un pouquiño Javi Hernández, que fácil, eu creo que nin sudou, No, vai, Javi nin sudou. vai xa asegurando e dosificando esas forzas que farán falta para a final. E Ben Posta tamén, que agora está facendo aí uns... Bueno, un quecemento tamén, creo, Sí. non? Un pequeno quecemento para rematar. O primeiro vai a ser... Samu Hipólito. O no? No. Ah, no. Este é Santi Miguens. Ten Santi que ser Miguens. Santi Miguens, porque detrás veñen Javi Hernández Sí. e Rodrigo Efectivamente. Rodríguez. Rodrigo inconfundible con ese esquí. Colores chamativos Sí. para o esquí de... E aquí están os 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Quédanse nesa oliña case todos menos Nuno. Pero bueno, Pero Nuno moi ben, a ver, sí. Os Lorenzo Colinas, vaya espectáculo, 3 rapaces, 3 clubes. A Tres, mí me encanta efectivamente, sí. Falaba con Roca outro día, 3 clubes distintos Sí, para espectacular. 3 diferentes rapaces. Eu xa non sei que... Roca dicíame, eu levo a sudadera, levo a da Fesga, porque Sí, non non podo sei levar a ningún club, porque ao final vanme meter nun club e eu levo a da Fesga sempre. Vai meter nun lío. Pois, por certo, entrou o sétimo, neste caso Anxo, oitavo Roy do Umia, noveno Amado, décimo César do Sada, que é o que estamos vendo agora. Bueno, aí vemos poderío tremendo do Sal, efectivamente, isto... Santi Miguens, vemos aí na parte dereita da pantalla, Javi Hernández, que estivo nesa selección junior, nese campeonato mundial o ano pasado. Toda unha sorpresa a aparición deste deportista tamén estas últimas temporadas, sorpresa positiva. Aí vemos tamén aos 2 deportistas do Sapo, tremendo papel do Sapo este fin de semana, grandísimo campeonato tamén, a semana pasada gañando a clasificación cadete. Aí vemos a Ben Posta comentando a xogada con Nuno, vendo que aí pode haber, bueno, vendo ese pequeno problemiña que puderon ter. E tamén vemos o que decíamos, o outro dos Lorenzo Colinas, Roy. Pois aquí bastante clara esta clasificación. Dá má sensación de que, a pesar de ir a modo, bastante rápido, non? Está sendo bastante rápido a serie. Sí. A modo, quero decir,
foron a modo, home, foron, pero bueno, é certo que os 6 primeiros foron tranquilos. Sí. Foron tranquilos. Sí, sí. Ímolos ver palear moito máis dentro dun anaco. Na final vai haber que botalo todo fora. Sí, sí, sí. Pero sí. Bueno, Arquí Arteixo. Vale. Voute Samu. a deixar aquí co directo que Perfecto. Volves no Ocean á tarde? Un sí, ratiño? sí, volvemos pola tarde. A quentar ben, eh? A quentar ben para estas bandeiras e a ver se sale todo ben. Pois Moitas que gracias teña moita sorte, Samu. Moitas gracias por terme aquí hoxe. Veña, ata despois. Pois Samu Ahora, no sé por qué aquí me desconectara, sí. Decíamos Samu campeón galego onte en 90 sprint, un dos favoritos. Tamén se lle dá moi ben isto de estar nos micros, así que moitas grazas. Por certo, domingo pola mañá, desde a mañá, se non estades vendo un montón de xente por aí. Comentádenos que tal estades, como estades vendo o campeonato, como estades vendo o nivel, de onde estades. Calquera cousa que queirades aquí nesta plataforma que é Canal Fesga. Temos xa a segunda serie preparada. Están preparados para sair Álvaro Lavandeira e Brais Pensados Isca, Asier Ramos, Dani Fernández Naf do Umia, Iago Lagos do Sapo, Juanma Ramos do Sanxenxo, Luis Negreira do Laracha, Damián Cotelo do Cerceda, Sergio Castelo do Sada, Mario Chacón, Xoel Lorenzo e Alex Montes do Salvar, Javi Pereira do CNS e Damián Laje do Vila García. Saída desta segunda serie de recorte pasa 6, este é o deportista do Sanxenxo, Juanma Ramos, tamén especialista nestas probas. Segundo, noso querido amigo Mario Cheicon, o mediano desa saga espectacular. Canto flow, canta maxia ten este rapaz. E aí ven tamén en terceira posición Xoel Lorenzo, terceiro dos irmáns Lorenzo Colinas e, por suposto, a Estrela Junior. Brais Pensado, cuarto. A quinta posición, Alex Montes, creo. Ese gorro negro. E o sexto, marcha o deportista do Sapo, que serían os 6 primeiros en entrar. Xa levan uns metros de ventaxa nese primeiro pelotón. Pois estou vendo se efectivamente ese gorro negro se o gran Alex Montes. Pola pinta, pola espalda, por todo. Temo. Bueno, se pasan a segunda das bollas este grupiño de 6. Lembren, estamos vendo a semifinal, a eliminatoria, como pecha aí, como pecha Montes ao deportista do Sapo. E aí quizáis un pouquiño xusto aí nese esquí, pero polo momento mantendo a sexta posición e tomando máis metros de ventaxa de cara ao grupo perseguidor que ven ustedes na parte superior da pantalla nesta praia de Orzán, na Coruña. Volta xa para Mario Chacón, Juanma Ramos, este Brais Pensado, don Xoel Lorenzo, xa relaxados don Alex Montes, Lale, outro que estivo en Australia, a ver se o pillamos tamén e podemos falar un anaquiño con él, e vai entrar na final Iago Lagos, ano 2009, juvenil, que vai entrar nesta final absoluta. Pois remata esta serie, por certo, Brais, que era subcampeón na proba junior masculina que vimos este fin de semana aquí mesmo. Pois temos os primeiros 6 deportistas desta segunda serie directos cara a final. Vamos a anotarlo aquí
para poderlle contar en tempo real. Por certo, na primeira tivemos a baixa de Pedro Costa, dicía un temano moi ben, moi acertadamente, un dos MVPs do campeonato junior. Esperemos que este ben, Pedro, que simplemente foron a baixa para facer outras probas despois. Un rendemento espectacular do socorrista do Vila García sempre. E tamén este campeonato, pois, o seu último campeonato como junior. Para o ano será absoluto. Bueno, quedanos unha serie da carreira con esquí. Aí vemos a Alex Montes. Escríbenos Noé Sánchez, que nos di grandes los hermanos Lorenzo Colinas. Alex Montes, crack. Pois, efectivamente, absolutamente de acordo con todo. O dito. Bueno, vamos. Ya temos prácticamente configurada esta final da categoría masculina. Ese control de chegadas. Vemos o dron, fundamental. Ese dron, tremenda calidade dos compañeiros e amigos de RS Pro Video, unha vez máis, retransmitindo para todo o mundo desde a canle de YouTube da Fesga. Xa nos está vendo máis xente, así que anímense a comentarnos cousas. Logo iremos metendo un poquinho na proba de Ocean. Tamén vai estar con nos Gabri Colferai, que non a fai. Vamos a meter aí vamos a dar un poquinho de información, sobre todo ocorrido este fin de semana, a respecto do futuro do noso deporte, dos cambios de normativa, dos cambios tamén de calendario e outras cuestións. Sí que hai cambios profundos para a vindeira temporada. Queremos comentar con vostedes, tamén queremos saber, por suposto, a súa opinión, así que non se corten. Escríbanos o que queiran, coméntenos o que queiran, envíenos por esta canle, senón tamén os que teñan o meu número, por suposto, inda que hoxe vai me costar un pouquiño andar aquí a 4 cousas, pero vamos a intentalo. Bueno, preparada xa a terceira e última serie dende Orzán, dende a Coruña, de unhas praias Orzán e Riazor que mañán terán o seu día grande con esa festividade de San Xoán. Bueno, xa listos aí, preparados Mateo Cerviño do Sisca, Hugo Martínez do Sisca, Abel González Dumia, Antón López do Sapo, compañero Rubén Fraga tamén do Sapo, David Fraga do Laracha, Juanma Rodríguez do Laracha, Miguel Salorio, tremendo juvenil do Sada, Samu Hipólito, todos favoritos, o junior do Arteixo, Alex Pedreira, compañero do Arteixo, Manu González do Cenesa Estrada e Hugo González do Vila García. Recorden, pasan só 6. Pois arranca xa esta terceira e última serie. E esa ola primeira, e xa vemos con moita forza a Salorio aquí nesta parte inferior da pantalla. Vaya temporada de praia leva o xuvenil do Sada, que dominio, que boa técnica. Tamén no medio, un dos de sempre, Hugo Martínez con ese esquí tamén inconfundible. Polo medio tamén se mete na pelexa destas primeiras posicións. Aquí vemos a Hipólito. Pola parte superior da pantalla era outro deportista do Salvar, Alejandro Pedreira. Este é Hugo González do Vila García, quinto, e a sexta posición polo momento marca Antón López, se non me equivoco. 1, 2, 3, 4, 5, efectivamente. Sétimo ben Abel González, e aquí se forma o grupiño de favoritos con Miguel Salorio. Decíamos que foi campeón galego hai 2 días na proba da categoría xuvenil masculina por diante do seu colega Nuno Lorenzo, terceiro fora Roy Paz. E hoxe aquí participando na
competición absoluta. Entra na sexta posición ahora Abel González do Umia. Tamén imos a ver porque aí vemos esta parte inferior da pantalla. Entra Abel, pecha Antón. Bueno, Abel que ten problemas ahora, abres un pouquiño máis. Neste grupo donde corta o séptimo. Pois a parte dereita ven vostedes, bueno, pois un pouquiño máis relaxados, sabedores de que van estar nesa final os dous do Salvar, perdón, mira atrás ahora Samu Hipólito para controlar. Por diante Miguel Salorio do Sada. Segunda posición, parte dereita, Alex Pedreira. Parte esquerda, Samu Hipólito. No medio, Hugo Martínez. Quinto, ben Hugo González. E a pelexa pola sexta posición vai a ser tremenda entre Antón López do Sapo. Aí vemos a pelexa. Cuidado que se tocan. Bueno, pois, mi madre. Aí pasa de todo. Ahora separanse un pouquiño e volve cada un a súa parte. Está buscando un pequeno runner aí Antón. Abel tamén está rematando con forza. Están igualadísimos digamos, estamos la vendo porque a pelexa por a última praza da final. Igualadísimos, pero que teñan cuidados de adiante porque están acabando moi ben os dous. E ollo, porque pode quedar sin final González do Vila García. Bueno, vamos a ver. 1, 2, 3, 4, 5. Vamos a ver quen queda sin final. Pois eu creo que queda 1, 2, 3, 4, 5, 6. Creo que Antón o que queda sen final. Agora yo comento, agora yo traslado, pero creo que acaba de quedar Antón. Vaya final, vaya runner que colleron aí. Abel do Umia, espectacular. Vemos máis chegadas. Agora é Rubén Fraga, grande. Tamén deportista do CNS, Manu González Calvallal. E agora era Juanma Rodríguez La Fuente. E tamén, creo que, Mateo Cerviño. Bueno, pois tremenda esta serie. Parecía que tiñan clarísimos os primeiros 6 postos. Vamos a ver, vai me pasar o meu compañero Manu Amado, que está aí nas labores arbitrais. Vai me pasar agora os resultados, porque quédame esa dúbida de quen entrou séptimo. Quédame esa pequena dúbida de quen entrou séptimo. Pero bueno, temos xa listas as 5 series da proba de esquí, tanto categoría femenina como categoría masculina. Vamos a ver ahora casi aquí podemos poder ver. Miguel Salorio primeiro, Hipólito segundo. Aí confirman. Samu Hipólito segundo. Pois entra Hugo na final. Terceiro, ben. A ver agora Abel tamén. Abel González entra cuarto. Non vin por aí a Alex Pedreira, que eu creo que tamén Alex Pedreira tamén entra. Hugo Martínez era o que non estaba por aí e vimos, así que eu creo que sí, que Antón o que entra séptimo. Antón o que entra séptimo clasificado, por lo tanto, en principio non estará nesa final, na que seguro estarán Hugo Martínez, Miguel Salorio, Samu Hipólito, Alex Pedreira. E Hugo González do Vila García. Bueno, pois imos a ir xa coa final da proba de esquí da categoría femenina. Esta é Lucía, decíamos antes, falábamos dela. Foi a primeira medallista histórica do Sada.
Ahora 98. Y aquí sigue practicando este deporte. Por cierto, unha proba de esquí que o ano pasado gañaba Celia. Ahí vemos a Elena falando con Antía. Tamén entrou na final Antía Francos. Bueno, temos 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Decíamos ano pasado, campeona galega na actualidade, Celia Lima, unha das estrelas deste deporte nestas probas de auga. Segunda fora Elena Torreiro, que tamén está nesta final, e terceira fora Amaya Vidal, que tamén está nesta final. Decíamos antes, bueno, sobre papel, evidentemente, Lara e Celia favoritas, pero imos ver confirmado antes 5, 6, sí, confirmado antes que quedou fora Antón López nesa final. Temos aquí os resultados xa. Bueno, pois vamos alá coa final de esquí. Están tamén Elsa Cabezas, Andrea Iris, Aroba Sequeiro, Antía Pose, Candela, Lara Torreiro, Bego Martínez, Lucía Díaz, decíamos Celia, Elena, Marta Lasarte, Amaya Vidal, Irene Lasarte, Noemí Espada, Catarea e Antía Francos. E arranca como unha exhalación. Aí ven esa terceiro esquí pola parte dereita. Elena Torreiro saliu un pouquiño máis dubitativa quizáis. Celia Lima con esa licra da selección española, gorro dumia, pero xa se acerca moitísimo a Lara. E aquí hai problemas nesta parte perseguidora. Pouco espacio, moitos esquís. Imos a ver, porque xa están o que dicíamos antes, Celia, Elena. Que tremenda primeira parte da proba está facendo Celia, que arrancou cuns metros de desventaxa fronte a unha saída espectacular de Elena Torreiro. A deportista dumia que xa manda con ese esquí de cor rosa. Están poñendo distancia, o grupo perseguidor que se vai a pelexar unha medalla de bronce. E vemos a Antía, a Lara do Salvar, creo que Marta Lasarte do Sada na parte dereita, marcharía en terceira, cuarta, quinta. E veña detrás Begoña do Sapo, gorro inconfundible, e Lucía do Sada, facendo unha gran final. Vamos a ver se podemos volver a ver, compañeros, iso é a pelexa pola medalla de ouro. Pois certa ventaxa para Celia, pero entrou por dentro la Elena Torreiro, que ten moito que dicir nesta final. As dúas mellores, ainda queda unha bolla que intenta meterse de novo Elena Torreiro, gañar algún metro, pero Celia disto tamén sabe moito. Celia está buscando algún runner xa. Qué bonito duelo. Dron literalmente casi no esquí. Aí vemos esta ventaxa que ten agora Celia de Elena, pero calquer pequeno runner a ola esta do final que estamos vendo antes pode cambiar as tornas. Ainda quedan metros, ainda quedan metros. Despois vemos a ver quen ven por atrás pelexando pola terceira posición, pero este pelexa pola medalla de ouro por ser campeona galega. Ainda quedan uns metros. Ahora parece que toma un poquinho máis de ventaxa Celia, a deportista do Umia, pero Elena está peleando. Elena está pelexando moitísimo. Qué bonito este deporte. Fíxense, literalmente empatadas. Ahora está pegando un cambio de ritmo na frecuencia. Elena Torreiro nesa parte dereita, Salvar. Van empatadísimas, literalmente. Empatadísimas, pero vai gañar Elena por nada. 2 metros, nada menos. Elena, Celia, ouro, plata. Vamos a ver a medalla de bronce, que é para
A Péquedas Torreiro para Lara. Olla esa ola que vai a traer a 6 deportistas máis. Vai vai. Marta Iris que se cae Lucía. E entran Begoña. Cuarta, creo, Begoña ou Marta Lasarte. Unha das dúas, a do Sapo a do Sada. Cuidado aí, porque esa ola final trae problemas. E vamos a ver se puido entrar Lucía, deportista do Sada, porque eu creo que entrou o esquí, pero ela non entrou en contacto co esquí. Vamos a ver ahora, cuidado aí con esa ola. Ui, cuidado. Que se está levantando unha oliña, pois tremenda. Bueno, pois primeiro dos grandes duelos do día. Lara, sigo chamándolle Lara e irmán pequena. Elena Torreiro, perdoen. Elena Torreiro, Celia Lima, Elena Torreiro. Pois devolvelle Elena o golpe a Celia. Ano pasado gañaba Celia, subcampeona Elena. Este ano, pois, cun final espectacular. Victoria para Elena Torreiro, plata para Celia e bronce, se non nos equivocamos, tamén para o Arteixo, neste caso, na pequena das Torreiro. Agora yo confirmamos. Lembren, teñen na páxina da FESGA resultados provisionais. Teñen vostedes... Aí vemos, perdón, porque estamos vendo xa a confirmación. Celia segunda e, efectivamente, Lara, esta deportista que vemos agora coa licra rosa. Lara, terceira, vemos un fado aí de Celia, que non puido gañar. Estaba se tocando un hombro, non sei que puido pasar aí. E a cuarta era Elsa, perdón, era Elsa Cabezas, cuarta clasificada. Cerquísima das medallas. Esta é Antía Pose quinta. Sexta entrou a Maia. Séptima Begoña Sapo. E oitava a maior das Iris. Marta Iris. Novena, sí, entrou Lucía. Bueno, pois, primeira das finais do día. Unha medalla de ouro máis para o Salvar de Arteixo. Superpotencia. Equipo de Arteixo nestas probas de material, nestas probas de praia. E que o sigue demostrando. Decía ya antes, cando nos pincharon aquí as primeiras clasificadas, que poden comprobar, poden consultar vostedes na web da FESGA, fesga.es, resultados provisionais. Aí poden ver todos os resultados dos campeonatos. Tamén, prácticamente en tempo real, os resultados que se vayan dando no día de hoxe. Sempre van a estar os resultados cando, lóxicamente, estén as finais feitas. Bueno, vamos alá coa... Penso que coa final masculina aí os compañeiros de montaxe, traballo tamén espectacular, pola súa parte, sempre. Sen eles, sen elas, imposible facer este campeonato. E vemos a dous dos misters Borja, Arteixo, alma mater deste equipo con Rodrigo, bueno, comentándolle as últimas indicacións, as últimas cuestións para esta grandísima final tamén masculina, na que lembren van estar Roy Lorenzo, David Emposta, Nuno Lorenzo, Javi Hernández, Rodrigo Rodríguez, Santi Míguens, Brais Pensado, Iago Lagos, Juanma Ramos,
Mario Chacón, Xoel Lorenzo, Alex Montes, Hugo Martínez, Abel González, Miguel Salorio, Samu Hipólito, Alex Pedreira e Hugo González. Temos parte do ambiente nesta praia do Orzán, cando son as 10:20 da mañá, esta mañá de domingo, na que, por certo, imos facer despois unha... Bueno, despois imos a facer unha cousiña interesante, porque hoxe, como sabrán, hai bastantes campeonatos en toda a xeografía. Temos un campeonato aí en Castela e León, un campeonato autonómico tamén, absoluto. Están tamén pois as compañeiras, neste caso Jessica e Ernesto, nese streaming. A ver se pois podemos conectar con eles, ou por teléfono, polo menos, falar un anaquiño con Jessica, e que se poida ver. Depois facemos ese intento. Pois xa están todos os esquís prácticamente listos, deportistas preparados para esta gran final. Lembren, 18 deportistas absolutos. Isto vai a comezar. No ano pasado, dicíamos antes, na categoría absoluta, creo que eso escoitouse en todos os lados, non? A ver se podo recuperar aquí os resultados do ano pasado. Comentolles, mentras se preparan esos 18 socorristas. De novo, pois, dominio, maioría dos deportistas do Salvar Arteixo. Ano pasado ganaba don Alejandro Chacón. Espero que nos este vendo. Este ano militando no Alcarreño, club laureadísimo, club histórico tamén deste deporte. Segundo era Chisco Babío, estivo estudiando espectáculo no Campeonato Máster. Terceiro era Samu Hipólito. Era aí arranca ese que ven aí, don Javier Hernández Souto, mundialista coa selección española. Ano pasado, tremenda a súa actuación nos Campeonatos de España de Castellón. E tamén un dos irmáns Lorenzo Colinas, neste caso Xoel, que nos viñan avisando toda a temporada que estaba a un nivel altísimo. E por detrás, pois veñen Brais Pensado, Hugo tamén do Sisca, pola parte superior da pantalla, e Rodrigo Rodríguez do Arteixo, que pode levar de novo a outro máis, triplete do equipo de Arteixo. Vemos as terceiras posicións. Tremendo nivel deste equipo. Vai a intentar pelexar por detrás, ben Brais Pensado, vai a intentar pelexar o Junior. A posibilidade de conseguir unha medalla. Primeira bolla, Javi Hernández, Xoel Lorenzo, Rodrigo Rodríguez e Brais Pensado. 3 de Arteixo, 1, 2 Isca, que colle moi ben agora Brais. Vai a adiantar unha posición Brais, vai se meter na pelea polas medallas. Por detrás, tremendo grupo perseguidor. Pero imos a centrarnos un pouquiño agora, abrese moito agora Rodrigo. Colla terceira posición na bolla Brais, pero queda aínda un mundo, queda toda a volta. Queda toda a volta. E ollo porque Javi Hernández, principal favorito, vai ter que sudar, para gañar esta medalla de ouro. Espectacular o nivel de Xoel Lorenzo. Pero agora sí, agora cambia de ritmo Javi Hernández. Que calidade ten, que boé. E marcha camiño da medalla de ouro. Camiño da medalla de ouro, camiño dun campeonato galego. E vamos a ver, porque a medalla de bronce, agora colle un pequeno runner aí Rodrigo. Non a ten asegurada nin Xoel nin Brais. Ben Brais con ese runner, que bo. Olla Brais.
Club Sisca, gorro vermello. Oye, Bryce que está acabando muy bien. Oye, Bryce. Tamén collo runner ahora. Xoel, pero gaña. Nin idea de quen quedou segundo, se lle son sincero, porque é de photo finish. Gaña Javi Hernández. Vamos a ver a segunda posición, porque entre Xoel e Bryce, milímetros. Ahora chegan máis deportistas, sabe Mario tamén ben posta, Hugo Suárez, Hugo Martínez. Chegan ahora máis deportistas tamén do Sada. Tremenda final de Javi Hernández, tamén de Bryce Pensado. Marchaba cuarto. Cuidado con ese golpe. Esta agora é Iago. No, perdón, é o pequeno dos... O mediano dos Lorenzo. Vamos a ver se podemos achegarnos, compañeiros, a... Aí ven Alex Montes, tamén merece o seu momento. Grandísimo Alex Montes, sempre sorrindo, crack. Nutrigrain, importante sempre. Compañeros, a ver se podemos ir un momentiño a esa cama. Pero temos repetición, isto é unha maravilla. A ver. Vamos a ver por que é o corpo. Pois eu creo que Bryce. Bueno, xuzguen vostedes mesmos. Bryce e Xoel mirándose un a outro a ver quen entra primeiro. Mi madriña querida. Bueno, pois maravilla esta toma. Pois sí, Bryce segundo. Pois espectacular, gracias compañeiros. Impresionante, cada ano o nivel desta retransmisión de RS Pro Vídeo, con unha repetición que nos axudou un pouquiño máis, ainda que, bueno, complicado ver quen era segundo. Aí vemos o gran Bryce Pensado. A victoria, sen dúbida, para Hernández. Se queda cuarto Roy, quinto Samu Hipólito, sexto Hugo Martínez, séptimo, según están colocados aí, vai a ser David Benposta, oitavo Mario Chacón. Pois confirmada esa medalla. Aí vemos biquiño de Xoel, que está facendo un campeonato e unha temporada espectacular. Noraboa. Bueno, pois sobre papel, unha medalla de ouro de Javi Hernández non é unha sorpresa, era o principal favorito. Sí que quizáis esa medalla de prata de Bryce estivo espectacular. Este Abel tamén, gran campeonato do Junior do Umia, hoxe como absoluto. Javi Hernández, que o ano pasado era cuarto na carreira con esquí. Roy Lorenzo era quinto, David Benposta era sexto e Xoel era séptimo. Fíxense, dun séptimo a unha terceira posición a de Xoel. Tremendo. Bueno, aí estamos vendo, eu creo que pois igual a repetición deses postos, sobre todo do noveno ao 16º. Porque puderon ver tamén estivo apretadísimo. Bueno, pois imos a continuar coa proba de rescate con tábua. Xa están facendo o chamamento da final directa, da que será final directa absoluta feminina, con 9 equipos. Recorden esa relevo de dous integrantes, unha nada, outra ten que ir buscar na táboa. E aí vemos de novo, ese momento complicado. Faltaríanos aí un micro, que é o que nos faltaría, RS Pro Vídeo. Se poñemos un micro aí xa nese momento, xa é o que xa sería espectacular. Imagina que están aí, non o vemos aquí co tal, pero están vendo esa chegada apretadísima, decíamos, dos postos
7 ao 13-14. Foi unha chegada na que, lóxicamente, indubidablemente, hai que facer uso da tecnoloxía para poder determinar esas posicións tremendas. Non sei se temos algunha repetición, non sei se podemos vernos esa repetición, compañeiros, a das chegadas, a todas as chegadas. Non está o dron xa aí funcionando, entón non podemos. Ahora vai parar un poquinho o dron para coller un pouco de folgos, para vermos e disfrutarmos desa final de Rescate con Táboa. Irán primeiro as mozas, categoría feminina, e despois a categoría masculina. Coméntame aquí, estou vendo que na final anterior da proba feminina, dicía yo, finalmente Lucía Díaz foi descalificada porque, bueno, entendo, a falta de que nos comenten os árbitros, entendo, vivimos que entraba o esquí, pero entraba sen contacto co esquí, entón era lóxicamente unha cuestión lamentablemente suxeita a descalificación. Efectivamente temos aquí os resultados: Xarena Torreira primeira, Celia Lima segunda, Lara Torreiro terceira, Elsa Cabezas cuarta, Antía Pose quinta, Maia Vidal sexta, Bego Martínez sétima, Andrea Iris oitava, Marta Lasarte novena, Noemí Espada décima, Irene Lasarte undécima, Candela Piñeiro décima, Antía Francos décimo terceira, Aroa Sequeiro décimo cuarta e Catalina Area décimo quinta. Estos son os resultados oficiais da final de esquí feminino que víamos. Hai un anaco que disfrutábamos aquí desde esta maravillosa praia do Orzán. Os que xa se recollen esos esquís. Despois teremos máis probas con esquí, porque nos queda ver o relevo Ocean, tanto femenino como masculino. Pero agora imos ver a final de Rescate con Táboa. Dende, dicíamos, unha praia de Orzán que mañá se vai a transformar casi nun sambódromo, podemos decir isto. Miles de persoas, centos de fogueiras, nunha das noites máis máxicas, especialmente tamén aquí, neste lugar do noroeste chamado Galicia. Buscar os resultados de Rescate con Táboa do ano pasado, e vemos cracks, Mario Cheicón, Hugo Martínez, ainda agardando por esa posición final. O ano pasado, por certo, no Rescate con Táboa gañaban as socorristas do Sisca, a Andrea Iris e a Maia Vidal. Segundo era o relevo do Umia, Lidia e Celia. E terceiras serán Laura e Aroa do Vila García. Vamos a tardar todavía 2 minutiños porque ainda faltan persoas por chamar, así que vamos a ir un momentiño a publicidade, 2 minutos, e volvemos con vostedes dende aquí, dende a Coruña. Ata agora. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa, ten algo por aquí que se poida comer?
Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... Depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido á Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada.
aquí desde Coruña, desde este campeonato galego, a segunda e última xornada. Un descansiño aí para facernos un café. Agora que tamén o fixerán aí na casa onde estén. Vamos xa con, decíamos, coa proba de rescate. Contaba cando teño por aquí, os puedo comentar xa os resultados finais da proba de esquí. Víamos que gañaba Javier Hernández, segundo era pensado decir a Xoel Lorenzo, cuarto Rodrigo Rodríguez, quinto Samuel Hipólito, sexto Abel González, séptimo Mario Chacón, oitavo Ben Posta, noveno Hugo Martínez, décimo Santi Míguez e undécimo Roy Lorenzo. Esos son os postos que temos confirmados, os restos están pendentes todavía de revisión. Así que paso a comentarlle xa, neste caso, os 9 clubs que van a formar parte dese relevo espectacular de rescate con Tagua. Estará o Umia, o Laracha, o CNS Astrada, o Sapo, o Vila García, o Salvour, o Sisca, o Salvar e o Sada. Dicíamos antes, comentábamos antes de irnos a publicidade, que o ano pasado gañaba este relevo Sisca. Segundo era Umia, terceiro Vila García, cuarto era o Arteixo. Estaba vendo por aí preparada tamén a Eva Feijó, que gañaba onte a proba de nadar surf, e que me imagino que vai participar nese relevo do rescate con Tagua, representando o seu club de toda a vida ao Salvoura. E vemos xa esta imaxe, temos preparados aquí por vitral tamén, e preparadas as deportistas. Lembren, esa primeira fila de deportistas van a ver vostedes as 9 deportistas que van a facer a primeira aposta deste relevo, que é a aposta de nado. Teñen que nadar ata a liña de bollas, ali tocar a bolla, levantar a man, avisar o máximo posible as compañeiras. Vemos que polo Vila García vai nadar, Laura Touceda, por exemplo, yo tamén ese relevo. Polo Arteixo, pareceume, correxídenos, aí tamén no grupo no chat, que tamén está para iso. Parece que a pequena das Torreiro e xa Nauga, 9 deportistas. Non 8, falta un club. Non vin a Umia, por certo, non sei se causará baixa. Pois igual polas molestias que tiña Celia. Hai 8 deportistas na auga. Pois decía que me pareceu non ver a Umia. Estou vendo a Celia sentada aquí desde a posición que temos. Así que, pois, igual non vai ese relevo. Agora lle confirmamos, en todo caso, xa. Vemos en la parte central a deportista do Salvour, penso. En esta parte inferior tamén ben posicionada a deportista do Laracha. Están chegando xa as bollas. Cada unha ten a súa bolla correspondente ao sorteo feito. A ver se vemos agora quen chega. Primeira Vila García, Sada, e Arteixo, que aí vemos. Que potencia, que saída. E tamén o Sisca na parte superior da pantalla. Bueno, pois temos xa preparada esa pelexa polas medallas. Nun segundo pelotón ven aí na parte esquerda, vían, agora non ven a imaxe, ao Sapo. Estas son as 4 primeiras, Arteixo, Sada, Vila García e Sisca. Van a coller a súa compañeira. Primeiro lugar o Sada. Que rápido fai o Arteixo, xa están arriba. Bueno, que relevo do Arteixo. Vemos que arrancan xa.
Segunda posición para Osada. Ven tamén o Vila García. Ollo pola parte de arriba que está o Sisca, tamén fixo un cambio buísimo o Sapo. O Sapo ten moito que dicir aí no medio. Con esa taba verde. Pois ollo porque se queda un puño atrás o Sada. E isto vai ser cousa de Arteixo, parte inferior. Vila García, ese gorro, segunda posición. Terceira o Sapo e por la parte de arriba o Sisca. Ollo que ahora colle un pequeno runner o Sada non lle chega. Colle runner o Sapo, tamén o Vila García. Queda un poquinho atrás o Sada, o Arteixo, perdón. E vai gañar o Vila García con ese tremendo runner. Victoria, ouro, Vila García, prata. Pois eu creo que Arteixo. Terceiro, bronce para o Sapo. Cuartas van a ser... Penso que o Sisca. Quintas as do Sada. Sextas as do Laracha. E ahora chegan as do CNS Estrada. Tremenda final. Que nivelazo. Aí chega ahora o Salvour. Oitavas. Bravo. Efectivamente o Umia non participou. Logo consultaremos. Foron os problemas aí. Imaginámonos que pois algún problema seguramente de Celia. Bueno, pois aí vemos Aroa e Laura. Bravo, tremenda victoria para as deportistas do Vila García. Aroa da dereita, Laura da esquerda. Laura nadou, Aroa foi a por ela. Relevazo. Unha medalla de ouro merecidísima para o club de Vila García. E vemos de novo os compañeros do equipo arbitral pois revisando esas chegadas que decíamos. Non sei se podemos ver a nos algunha repetición agora, compis, porque sí que houve un par de chegadas aí. Non podemos, non? Non podemos neste caso, vale. Comentan aquí os compañeros porque houve un par de chegadas axustadísimas que é o que están comprobando os compañeros. Escribe vamos Sal no chat, vamos chicas, esa venga Elsa. Máis xente vendo este enlace, este canal Fesga, que de novo pois fai un esforzo enorme para poder achegar o noso deporte a moita máis xente. Por suposto, grazas ao Concello da Coruña pola súa colaboración para poder facer este campeonato. E vemos esas bandeiras. A Fesga, federación que está preto de cumprir os 30 anos de actividade. E que agora mesmo temos que dicilo e temos que sacar peito porque é importante, unha das federacións con máis deportistas, con máis licencias, a que máis en competición. Xa sei, que me chegará aí algún comentario, algún WhatsApp de no, Castilla e León, non sei que, no, a que con máis competidores e competidoras, sen dúbida Galicia, e a que ten máis clubs agora mesmo, total de 14 tamén é Galicia, e sen dúbida, isto sí, non ten ningún marxe de dúbida, a que ten máis competicións durante toda a temporada. Por certo, unhas competicións, un calendario que logo lle comentaremos que ten moita amiga. Moita amiga. Bueno, pois, mandadesme moitos mensaxes de WhatsApp, vou ir lendo os que poida, porque xa vos digo que hoxe estou aquí soiño, tal como estivo Manu, e fixo un traballo magnífico. Xa temos aquí confirmación. Vila García, Arteixo, Sapo, ouro, plata e bronce deste relevo que vemos agora. Cuarto Sasa, quinto Sisca, sexto Sal, séptimo Estrada, oitavo Salvour, tal e como lles contamos en directo. Bueno, pois vamos a la coa categoría masculina. Final directa tamén. Aquí hai 10 clubs. A falta de que poida haber algunha baixa que nos descoñezamos. 10 clubes. Estará o Laracha, estará o CNS, estará o Sisca, estará o Salvour, estará o Sada, estará
o Vila García, o Sapo, Sanxenxo, Arteixo e Umia. Manda tamén unha mensaxe David Varela. Bos días, familia. Home, voltou Rubén, ese presi, queremos te. É mutuo. O amor é mutuo. Bueno, pois... aí vemos esa barca de novo por aí coas compañeiras, coa compañeira do equipo arbitral. Pois preparado xa, os deportistas. Vemos aquí diante Manu González Carballal. Estivo aí por un periplo, creo que por Estados Unidos, me corrixan tamén, e agora volveu e sigue facendo deporte. E temos a Alex Montes, que se teña algunha posibilidade de pedirlle a alguén que mo trae aquí, vou non a facer, para que nos comente un poquinho esa experiencia en Australia, a ver se é posible. Pero xa les digo, como estou aquí, só é un pouco difícil, pero vamos a intentarlo. En todo caso, todo listo xa, Para esta final, recorden, rescate con tabla, categoría masculina. Aquí tamén imos ver unha final de moitos quilates, de moito nivel, de moita calidade. Esta imaxe aérea na que poden ver vostedes como evolucionou este deporte. Só hai que ver hai uns anos, material que teñamos, e aí agora mesmo a nivel ao que estamos, que moitos deportistas teñen xa a súa táboa, teñen xa o seu esquí. Este Manu concentradísimo. Manu concentradísimo. Aí está, pois mira, valeron as miñas sinais de fume para poder traer a Alex Montes ata aquí, que nos veña a comentar algunhas cousas, sobre todo desa experiencia en Australia. Deportista formado nas categorías do SADA, agora no Arteixo, e que, bueno, pues tivo aí unha experiencia. Non sei se me escoita, non se me escoita ahora. Escoito, non sei se se me escoita. Algo fixen aquí. Está a Yuca aí atrás pedíndome entrevistas, supoño que escoitan. Voulle decir que veña. Vamos a disfrutar esta final con un dos principais patrocinados de NutriGrain. Oh my god. Oh my god, podemos facer en inglés, Bueno, máis que entrevista, Alex, teño que preguntarche polo esquí, Bueno, primeiro, bos días, como estás? Bos días. Acércate un pouco o micro para que descoiten ben na casa e tamén en Australia, que agora mínimo serán as Non sei. 12 da... No, é dicir, aquí son as 10. Son 9 horas. Ali son as 7 da tarde. Están ahora mismo literalmente mazando na auga, non? Dormindo. Non, Ali faise de noite ás 6. Ah, xa está dormindo ás 7 da tarde. Sí, Jesús. cenas ás 7, xa está na cama. Jesús. Bueno, vamos a... estamos con Alex Montes, deportista do Arteixo. Mentre vemos esta final, que nada polo Arteixo? Aritz Míguez. Ah, amigo. Vai por él? Javi Hernández. Javi Hernández. Relevazo, bueno, vemos 10, aquí temos 10 clubes, Sí. Primeira liña nesa parte central, pois eu penso que é o gorro do... Corríxeme, pero penso que é o gorro do Arteixo, pode ser? Esa maneira de nadar, o que pasa é que non me soa moito... Non me quere soar moito esa maneira Aritz, non? Non. Non, verdad. Bueno, vamos a ver esta final, logo seguimos falando con Alex Montes, porque ten moitísima amiga, fíxense que igualdade, prácticamente, nada, 5-10 segundos entre o primeiro grupo e o segundo. Igualadísimo. Sí, tremendo, e todo se vai a decidir xa non só na posta agora de táboa, senón na volta, que é fundamental. Toca primeiro na primeira bolla, a ver se podemos ver outra imaxe, compañeros, para ver as entradas de táboa. Vemos que ten problemas aí, un dos equipos que bueno, é Umia, neste caso, que me parece que estaba buscando a bolla e quería plexar a outro. Vamos a ver agora na parte esquerda, van a empezar a aparecer os primeiros deportistas na... Javi Sí, Hernández. este Javi Hernández nesta parte dereita da pantalla, pero ben polo medio tamén me xuraría que Brais, pensado, e pola parte de arriba que non estamos vendo ben, eu creo que é
O sapo este, non vemos ben. Cambio moi rápido aí no medio das calles centrais. Sai moi rápido Sisca. E arriba eu, pois, non distingo ben o gorro. Salvour, pode ser. Pode ser, por descarte. Ven tamén penso que o Vila García na segunda posición. Este, atrevo-me a decir, que non vemos nada ben con o sol. Pero que temos claro que ten un problema aí, ten un problema o Sisca e Umia. Sí, pois pode ser. A ver esa pequena ondulación. E aquí, ollo, aquí faltábanos uns. O Arteixo, está todo por decidir. Recorden que esta proba remata na area. Non se lle vai a escapar, a pesar deste runner o Sisca, vamos a ver, porque sigo collo Arteixo. Se baixan xa. Gaño Sisca. Sisca, Arteixo e Vila García, pode ser? Sí. Pois cuarto Sapo, quinto, do que podemos ver de aquí. Umia. Penso que Umia. Alex, e agora chega tamén aí o equipazo tamén do Larache, Juanma e Don Sergio Campos. Ahora Vila García e Sada. Bueno, pois, Montes, o teu co esquí non imos a comentar nada, imos a deixalo. O relevante, bueno, esa experiencia en Australia. Si tiveres que definila rapidamente nunha frase de 2, 3, 5 segundos. Moi enriquecedora. Penso que repetible. Por que non volver? Repetible. Máis experiencia, con máis anos en riba, non sei. Sobre todo, tentar transmitir amosar, ensinar ao resto de clubes aquí o que aprendín ali e a tratar de axudar no máximo posible ao salvar. Ahora, para a vindeira temporada un pouco en funcións de adestrador. Ah, sí? Tomas aí tamén... Ah, non o sabía. Tomo aí un pouco relevo a Borja, que precisa un pouco de axuda e, bueno, sí, colaborando. E vas a entrenar os maiores, entendo. Sí. Bueno, iso é noticia fesga, Sí. Noticia fesga. Cando son as 10:57 da mañán, Alex Montes, pasas entrenador, iso significa que vamos a deixar de competir ao alto nivel, non? Alto nivel, probablemente sí. Probablemente sí. Hase de tratar de combinar o mellor posible, pero claro, tamén hai que dedicar horas ao equipo, porque eu sento-me irresponsable se non lle dedico tempo ao clube, sabes? Sabes quen fai, non se escoita, mandamos un bico grande, Cazorla, no Marisma, o que fai é el collatable divino detrás miña. E bueno, pois aproveita, non? Bueno, sí. Pero bueno, evidentemente é complicado compaxinar as dúas cousas ao nivel ao que estades, ao que tedes que facer vos, non? Que non é entrenar media hora ao día, que entrenar moito máis, non? Sí. Ti facías aí en Australia uns reels, unhas movidas guais, Sí. pero que sempre te cansabas, joder, sempre decía, o día 15 cansabaste, pero Sí. aprendíamos moito porque víamos un montón de cousas superchulas do que era, pois, un día ali onde estabas ti, que estabas en Gold Coast. en Gold Coast, non? Na zona onde foi o campeonato do Sí, xusto quedei ali onde do foi o mundo. campeonato do mundo. Quedei digamos, no na zona mesmo clube. non? Zona este. De Australia. E a vida ali como é? Cara, carísima, carérrima. Bastante cara. Sí que é certo que probablemente o máis caro sea o alquiler, o lugar, a comida é relativamente moi parecida aquí, o sea, o mesmo precio da compra é moi similar, pero o lugar sí que estaba disparado. Sobre todo porque esa zona é unha zona moi de turisteo. Eu compararía igual o Levante, con Sí. Castellón, Alicante, Sí, por aí, sí, non? sí. De que falamos? Do alugueiro, de canto falamos ao mes, por exemplo? Ali págase por semana. Eu pagaba 2,75 pola miña habitación. É Bueno, dicir, 3 por 4, 12, 2,75 dólares australianos. En euros, pouco máis da mitade serían a semana uns 180. ou así. Bueno, Que o 200, mes 2 por son- 4, 8. 8 Sí. por unha habitación, con cociña. Sí. Bueno, e baño e todo. Estabas ali co Curragua. Mm.
competindo co Curragua. Como... Isto é interesante, porque a xente se me pregunta como conseguides esos contactos? Como apareces ali e lle preguntades, oye, podo entrenar con vos? Porque Curragua, que decir, para que non se entenda a xente, non é o Club Coticumia, por exemplo, é un club Top. heavy, non? Moi top, dos máis top dali. Pois realmente foi bastante sinxelo, porque... Sí, dame un segundo. Eu creo que vamos a empezar xa coa proba de ócea. Non? Relevo. Non, queredes que paremos un minuto e seguimos con... Non ter moita presa, non? Te lo relevo. Vale, dinos os compañeros de lección que vamos a esperar un minutiño ou dous mentre se prepara esta proba. Paramos un segundiño, damoslle un pouco de marcha aquí aos compañeros tamén do equipo e volvemos agora, Alex, non te vayas. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... Depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade?
Pois ainda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A Coruña provincia es una experiencia única, donde sus mares generosos y tierras fértiles se convierten en el origen de una gastronomía y un paisaje privilegiado. Montañas, ríos y costas no solo dibujan el horizonte, sino que también alimentan una tradición culinaria rica y diversa, reflejo de siglos de historia y del saber hacer de nuestra gente. Impulsados por la pasión y el compromiso con la excelencia, somos un territorio reconocido internacionalmente, con 11 distinciones Michelin en este 2025. Te esperamos en la provincia de A Coruña. El paisaje que sabe. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos.
Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... Depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois ainda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigos? Depende. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Bueno, pues aquí seguimos en Coruña neste campeonato galego absoluto, segunda e última xornada, 22 de xuño, ás portas do día grande aquí en Coruña, do San Xoán. Reclutou aquí o noso amigo Montes a outro crack. Veamos antes un esquí aí espectacular, un colorido tremendo. Aí vemos os chavales do Sisca, que tamén o están pasando ben, viñeron aquí a pasarlo ben. E que no pasou ben este fin de semana, aparte de dar espectáculo, foi don Rodrigo Rodríguez Arteixo. Bos días, como estás, Rodrigo? Buenos días, estou un pouco cansado. Estás cansado? Todo o fin de semana, sí. Campeonato, decía antemano, non? Había xente aí, MVP, Pedro Costa, tal, pero ti fuches un tamén dos MVPs, no Junior. Bueno, a ver, fiz o que se pudo. Bueno, hai que seguir dando caña aquí no absoluto, facer o que se poida. Sí. Tedes un equipo razonable no Arteixo, por decir así unha palabra tal, non? Ahora no relevo Ocean ten que dar bastante máis xente fora da que tal, non, Montes? Ti por exemplo xa non vas correr. Non. Entendo que vai ir Javi no esquí, Míguez no nado, na tabla. Xoel, claro. Eu pensei que iba Rodrigo, pero bueno, hubo un cambio aí. Entrenades todos xuntos? Como facedes? O sea, todos, Lorenzo, Javi Hernández... Depende. Normalmente, Javi, Xoel e eu entrenamos xuntos. Pois sí que estas últimas semanas estuvemos entrenando máis todo o grupo xunto, tanto chicos, chicas, pero normalmente non os tres solos. Entendo que en Sabón, non? Non sempre Sabón, depende do mar. En Oza, bastante. Bueno, pois vamos a ver esta final, relevo Ocean, Sapo, Vila, García, Arteixo, Sada e neste caso Sisca. Empezan correndo e dándolle
o relevo as compañeiras do esquí. Bueno, pois sobre papel o visto, non? Esa é Elena, non? Sí. Boa saída de Elena. Miña madriña, Elena mete cabeza para dentro e empeza a turrar. Rodrigo, eu entendo que aquí, como en todo na vida, podes turrar moi ben, pero a técnica que ten Elena tamén se traballa, non? Sí, a verdade é que Elena é as persoas que conozco que máis traballo pon, a verdad. É impresionante o ritmo que ten sempre. Elena tamén estivo en Australia. Dixeno antes, non? Sí, Estivo tamén no Curragua. Non, Ah, North Burley. como se di? North Burley. Burley, mi madre, ves que ten un inglés espectacular, Antes quedamos aí no medio de, bueno, fomos a publicidade, Rodri, estábamos falando con Alex Montes, porque sí que é certo que tiña aí un montón de seguidores nas redes sociales, mandaba uns vídeos aí, uns reels chulísimos, contando un pouquiño, que tamén é interesante como é un día ali en Australia. Eu confeso que botei de menos, de feito, por certo, mentras o grupo de seguidoras ao Arteixo, sí, pelexa moi aberta, e aí vai haber problemiñas, por decirlo alegremente, nesa primeira bolla, porque non hai literalmente espacio, vai quedar sin espacio a deportista do Sada. Moi ben, o Sapo, que problemas aí. A malla por fora aberta. Sí, a malla moi intelixente, A malla moi intelixente. Agora tamén se abre, eu creo que é unha das Lasarte do Sada, pode ser? Marta, sí. Sí. Comentábamos, eu botei un pouco en falta o tema de Australia, que nos contaras un poquinho máis como eran os adestramentos ali. Xa. Como eran os adestramentos ali? Que facías ali? Pois a miña semana dedicábase basicamente 3 días de pista e 3 de area, aparte das sesións de gimnasio, de acondicionamento físico. Pero, bueno, tocábase moita máis area que aquí en España, en xeral. Eu penso, hai moitos clubes que probablemente son entrenan a arena facendo saídas de bandeiras e saídas de sprint, pero ali entrenamos dende os pliométricos. Que é iso? Explícanos iso aos mundanos, que é iso? Os pliométricos? Sí. Saltos continuos, un detrás de outro, rebotes de tobillo. Vamos, que non só se entrenaban as saídas de bandeiras e as saídas de sprint. Correcto. Facíanse sesións enteiras na área. Sesións dunha hora e media ou dúas ou así, non? Gustanlle moito ali as sesións cortas, de 50 minutos, unha hora, Ajá. pero varias. Igual non facías un entreno de 2 horas, pero facías 2 ou 3 de 1 hora. Eso nunha tarde, digamos, nunha tarde. Sí, algo intensivo, pero con tempo de recuperación polo medio. Igual facías un adestramento ás 4 e pico. Deixaban como 2 horas para facer os deberes, porque os rapaces... Volvías a casa e volvías ao club outra vez. Non, facían os rapaces no clube, porque no clube é que ali está moi ben montado. Tiñan como unha sala común, na que incluso tiñan como un profesor así de reforzo, donde quedaban todos, facían os deberes polo medio e facían a outra sesión de entreno. Bueno. O sea, facían os deberes, merendaban e sesión. Claro, eso hai cambio paradigma todo, sí. Evidentemente. Por certo, esta era... Laura Verdes. Laura, primeira clasificada vai o Arteixo, segundo ahora o Sisca. A corredora, como están vendo, é sempre a mesma. Ahora entra en terceira posición o Vila García, seguido do Sada e tamén o Sapo. Queda todavía moito relevo, queda moito relevo por diante. Agora van as nadadoras. Estamos charlando con Rodrigo Rodríguez e Alex Montes, socorristas do... eu digo sempre Sada, no teu caso non o dixen hoxe, pero estou pensando sempre o Sada ainda. Do Salvar de Arteixo, Alex formado no Sada históricamente, club onde empezou desde que era un meniño. 14 anos. E agora, e agora no Arteixo, e sobre todo contándonos un poquinho do que foi esa experiencia australiana para que a xente que non saiba, Australia pois é a meca deste deporte. Ali podemos decir o típico de hai, bueno, están pintadas as paredes coas caras dos deportistas, non? Se pode decir así alegremente. O sea, ali son coñecidos os deportistas de primeiro nivel de salvamento. Son coñecidos. A ver, salen no teu canal de deportes. Sí, aparte teñen patrocinios como Nutrigrain. Sí, Kellogg's. Os Nutrigrain son unha clase dos cereais de Kellogg's. Que están vos, polo visto. Sí, bastante vos. Eu aficionei-me moito a eles. No, somos conscientes. Sí. O sea, que ali viven, vamos a ver, hai unha liña de deportistas, digamos... Ali pódese vivir do deporte. En serio? Vivindo, cobrando...
30 ou 20, sí, o sea, os 15 millores homes e os 15 millores mulleres, os que fan final... Están vivindo do deporte ahora mesmo. E son todos do mesmo... Bueno, hai bastantes clubes ali, non? Digo, de moito nivel. Ou son os 3 ou 4... Concéntrase case todo na cidade de Gold Coast. Hai como... Son 40 kilómetros de playa corrida. Mi madriña querida. E debe haber 50 clubes. Hai casi un club cada kilómetro. É unha É unha sede social, un garaxe con 50.000 tablas e tal, non? Bueno, evidentemente outra historia. Competiches ali nos Osis, non? Sí. Agora no mes de marzo. E que tal? Bueno, foi unha experiencia moi enriquecedora. Sí que é certo que o nivel non ten nada que ver. Eso é como... Eu comparo moito ca NBA. Sinto que está noutra liga, sabes? É outro nivel. Que é outro xogo. É outro xogo, sí. Outro xogo diferente. Pero cada vez eu creo que nos acercamos máis. Sí, a ver, Australia está moi lexos, pero, por exemplo, Francia tamén empezaron a copiar os seus entrenos e a súa forma de, por decirlo así, de vida. Francia está facendo as cosas moi ben, dende hai anos, tamén a nivel de selección. Teñen un formato que, ata onde eu sei, tamén se pretende aquí ahora, pouco a pouco, coa nova Federación Española tamén, pois... Non quero dicir imitar, pero bueno, querese facer atender a levar a selección a máis competicións. Saúdenos Flow Chacón. Vaya crack tamén, tedes cada crack no Arteixo que mete medo. Mete medo neste caso. Decíamos que Francia está facendo as cosas moi ben. E, por certo, primeira posición para España, tremendo relevo de nado do España, para Vila García. Segundo Arteixo, esta é Paula Amado do Sisca. E agora vai... Creo que era Naira Valo, no Vila García. Xuraría. Bueno, pois... todo por decidir, entre Vila García, decíamos antes. Ollo que Vila García ten un bo relevo. Ten un bo relevo feminino. Aí vemos a deportistas tamén do Sapo chegando agora. Recorden, aquí a corredora ten que facer isto 4 veces. ¿No? É unha, dúas, tres, 4 veces. 4 veces. Ten que correr 4 veces e aí sí que cambiou un pouquiño o relevo a como estaba antes, non? Que realmente o corredor... Colle importancia, sí. O corredor tiña pois menos importancia, non? Neste caso. Vai ter moita máis en Castellón por o tema da planicie, o sea, que as condicións da praia son moito máis planas e vai ter que correr moito máis. E a ver como son capaces de sosteñar os corredores, porque claro... Probablemente os clubes tiren a xente de Spring e bandeiras a facer estas postas. Probablemente, dis, home. Son de distancias cortas, pode ser facer moi longo, Claro. Pouca recuperación, que non están acostumbrados os deportistas a eso. Por certo, coméntanos aquí varias cosas no chat. Noé Sánchez Diale, que ya sabes que eres un gran ejemplo para un chavalín, gracias por ser así de grande. Tamén nos di Luz Cures, que interesante isto que conta. Como foi parar ali, con algunha selección? Esa pregunta directamente para ti, non, Alex. Fomos o clube, o Arteixo, levamos, que? Rodrigo tamén veu, fomos... 14 personas, creo. 14 personas fomos ali. Fomos competir ao mundial e despois eu quedei. Vin a oportunidade e dixen, isto non vai volver a acontecer na miña vida e aproveitei o momento. No mundial de clubs, como quedastes? A nivel club, non sei, porque levamos pouco. No, pero digo, estuvo Javi, chegou a competir tamén ou volveu? Javi fixo de nación solo non competiu. Home, a nivel de clubs tamén era tremendo, non? Porque eu creo que pasa ali, que non lo contaba alguén nunha retransmisión de RFES, que ali, claro, nunha selección australiana entran 6 ou 8, pero podían entrar 30. Entón, realmente, os outros 20 que son buenísimos, atención, dame un momento, porque colle un pequeno runner aí a deportista compañeira vosa do Arteixo. Non está cansada, Home, ollo, que parece corto esta distancia, pero faise larga, están buscando un runner as dúas. Todo por decidir aquí, medalla de oro por decidir. Vila García, cun poquinho de ventaxa, Tabo azul, Arteixo, tabla blanca. Mira ese runner que vai coller. Pois, boa decisión a do Vila García. Vamos a ver. Eu creo que non se lleva a escapar a medalla de ouro Vila García. No cae Arteixo, ouro Vila García. Bravo, gran relevo. Tamén gran relevo do Arteixo, Bravo, e bronce, ven aí o Sisca tamén. Moi ben, bueno, pois sobre o papel. Ahora falamos que temos aquí un montón de debates abertos, está moi chulo, pero non quero olvidar o debate interesantísimo do tema que dixeches de bandeiras e Spring,
que non é mesmo correr unha vez, correr 4. Correcto. E con esa recuperación. Correcto, pero estabas contando un poquinho como fostes, non alá. Sí. Chegaste alá, ti Alex, como contactas? Como contactas coa xente do Curragua, do club de ali? Pois a verdade é que estou moi agradecido e sempre estarei grazas a Freddy Tortosa. Mandamos un saludo. Bueno, un grande. Sí, de feito teño un WhatsApp del si non lle contestei, perdón. Púxome... Eu dixenlle, mira Freddy, penso que quero quedar aquí este ano. E díxome, bueno, vale. Imos mirar de organizar para quedar nun club grande, un club con historia, en Area, porque o Curragua aparte é dos clubs máis míticos das probas de sprint e bandeiras. E con un entrenador magnífico, Ryan Hoffman, a verdade é que estou moi contento dos 8 meses que me levou ali a preparación. Moi fácil, falei con Freddy e Freddy tiña o Facebook o contacto do adestrador. E xa está. E dixolle, mira, teño este rapaz aquí de España que quere quedar. E dixeron que sin problema, porque o Curragua xa é un club con moita historia, con moita aceptación internacional, non estaba solo. Quedei 8 meses con Iván Basset, un compañeiro mío francés. Boísimo, estábamos ¿verdad? os dos xuntos. A verdade é que había moitos internacionales no meu club. Éramos 3 ou 4. E a pregunta que nos facemos, e agora seguimos tamén contigo, Rodri. Pero ti non pagabas nada ali, entraban nas instalacións en máis, tiveches que facer algo? Ides flipar. Seguro. Ali, cuota anual, $40 Nah, non te creo. o ano. Non te creo. Que veñen a ser 26, 27 euros. É como, sí, é como sacar un club adiante. Porque é enorme, é que hai 1000 licencias. Bueno, claro, igual hai 10.000 socios ali, claro. Ali fanse moitas donaciones tamén, porque dentro do clube tamén hai unha parte de socorristas voluntarios que non estamos obligados a facelo para poder competir. A Federación Australiana obliga a todo deportista que queira competir a facer mínimo 40 horas anuais de servicio de salvamento e socorrismo. 40 non son moitas tampouco. Non son moitas. Pero o que pasa é que entras en rotación no turno e vas, nada, tampouco moito, vas 3-4 días ao mes. Pero faz esa labor de protexer as playas e como somos tantos, cubres así, moi fácil, a verdade. Pero ali Que guai, que envexa, os nenos montar... pequenos, os nenos Sí, maiores. sí. É moi social. O clube de salvamento é moi social. Evidentemente teñen un bar tamén ali, claro. Sí. Claro, evidentemente. Está nun lugar privilexiado porque nadie máis pode estar á línea de playa como él. Están literalmente en línea de playa. É dicir, Línea de playa. é sacar a tabla e xa estás na agua, É literalmente. como se aí na caseta de socorristas montáramos un club nos. Agora. Impresionante. Pero unha infraestructura enorme. Eu supoño que iso é o que máis vos chamou a atención ali de Australia. Que máis vos chamou moito a atención, A xente Rodri? é moi distinta aquí. Ali vías pola mañá, ás 5 da mañá, bueno, que tamén é de día ali, pero xente na playa correndo, os entrenos moi temprano, e a vibra da xente pois era distinta. Que andan máis tranquilos, viven tranquilos, non? Moi tranquilo, non se preocupan de gana esta e gana outro, son como todos moi sociales. Un ambiente máis extendido, sí. Pero vos entendideros ben, porque, vamos a ver, eu a transmisión que seguín en directo moi ben, pero non lle entendía nada, Falan que inglés. maneira de falar, Dios mío, era inglés, pero aquelo, coidado, que sei o que fan, non sei, eu non lle entendía absolutamente, non había maneira, non era o único, que vin a selección a mitad da xente non lle entendía nada cando entrevistaba. Por certo, dime Luz que gracias por responder, que venga a aproveitar esa oportunidade, Alex. E tamén nos pregunta David Varela unha preguntiña, o cambio este de poste de correr no relevo Ocean veu para quedarse? Esto penso que cambia dependendo de cada ano a nivel internacional. Sí. O define a Federación AILS. Vamos facendo axustes porque se recordamos anos atrás había que correr os 500. Tamén se correra solo unha vez de primeiro, solo unha posta. Eu creo que sería máis interesante correr o 500 que estes sprints. Os 500, por certo, que estou vendo, caleime un pouco porque estou vendo a unha das Eiris que tivo un pequeno problemiña, viñeron os servizos médicos. Espero que non sexa nada. Vai andando ela tranquilos na casa e que vai andando ela pola súa propia pé. Non sei que fixo Andrea, que puido facer? A táboa. Pois non sei, a verdade é que pero bueno, vai cara alá, espero que non sea nada, por iso se parou un poquinho a competición. Ahora sabemos por qué.
Un golpe na espalda, dinos aquí. Coa táboa, quero entender, non? Co esquí. Un golpe co esquí, Rodri, un golpe ca tabla, se non é ca túa tal, pero cunha que che veña enrebolada, Xa doi. non que é unha cousa seria, Por certo, ali nas praias dali, ser socorrista, que tal? Complexo, esta pregunta faina, seguro que a faría calquer rapaz. Hai tiburones? A velos hainos. A velos hainos. A verdade é que, se che digo a verdade, nos 8 meses que estiven, non vi ningún. Rodrigo creo que ten unha experiencia. Non me digas. Moi rara. Viches un? Eu non o vin, pero estaba con dos grandes, estaba con Javi Balsa e con Javier Hernández. Bueno. E tamén con, non sei que máis estaba na auga. Bueno, estábamos surfeando e de repente como que nun momento dado... Moi boa salida de Grelo. Sí, conta, Rodri, ahora contamos, temos tempo. Viron algo? Sí, e dixeron, nada, hai que escapar de aquí. Empezaron a remar para atrás, e nada, marchamos. Hola. Mi madriña Umia, Laracha, madre mía, nai querida. Bueno, vamos a comentarlle rápidamente. Seguro que era Manoliño, Era o golfiño Manoliño. Seguro. Por certo, estaban Osada, Salvar, Sapo, Vila García, Sisca. Interesante a posta de esquí ahora, CNS, sí, Laracha e Umia. E xa marchan no primeiro grupiño, por suposto, don Javier Hernández, non? De don Brais Pensado. E... penso que é Nuno, non? Sí. Ou Salorio, non sei. Non, Salorio, creo. Salorio, sí. Oye, que polo bañador tamén pode ser César. No, é Salorio. No, Salorio, ese corpo, non vamos a equivocarnos máis con Salorio. Fixemos un traxe este fin de semana. Bueno, por certo, de Javi Hernández, espectacular, non esa técnica. Sempre din os entrenadores, non, Rodri? É importante ir acompasando a cadera, non? A cadera é o que move o esquí, principalmente. Non os brazos, porque a xente di, no, que move o esquí son as palas, sí. Pero non, non? Esto explicou moi ben outro deportista do noso club, Diego Ávila, que esquí, bueno, básase prácticamente no core. Vai desde os pés hasta a pala. E hai que facer forza con todo o corpo. E se non axudas cas pernas non vas a mover o esquí. E cas pernas en que sentido? Tamén de mobilidade? Claro, tens que empuxar sempre. A rotación é moi importante. Pois, bueno, ollo porque eu penso que aquí sobre o papel quero entender que no Sisca vai a ir Hugo en táboa, sí. Posible, non? Vai a ir López, como é isto? Nadando. López, Anxo, estaba con Anxo nadando, quero entender isto, Sí. Pois ollo, ollo, porque Anxo nada moito, Aritz do Salvar tamén nada moito. Quen iba en táboa do Salvar? Xoel. Bueno, Xoel está mallando moito. Sí. Tremendo os do familia Lorenzo. Que Javi baja un runner. Sí. Javi sempre ten unha chegada moi boa, non? Os últimos metros cambia esa frecuencia espectacular que están vendo vostedes aí. Enturra un poquinho a cabeza. Bueno, saca uns 10 metros. Este é, quen é? Martín Mañana. Este don Agrelo. Potencia tamén. Sí, decía ese sonido onomatopéyico que dixo aí que fixo aí Montes foi polo toque, non? Aí sí, tocaronse, pero A ver o ronado de Aritz e de Anxo, que xa se plegaron ayer tamén. Polo Sada non puiden chegar a ver quen iba. Vila García e Sapo agora. Uf, mi madriña. Vai don Iago Vicente, non? Toro. Umia, Roy, Paz. Por certo, di Luis Rubén Camaño Verdes a Rino, se preguntaron por él en Australia. Sí, Rino, como todos saben vostedes, aparte de papá de Simón e de... Ai, mi madre, como estuvo hoxe? Estuvo mal, Bueno, e de Pedro, Simón e Pedro Camaño, pois como saben vostedes, é un gran deportista. Non chegou a estar en Australia, pero como diría un político, porque él non quiso. Non Rino, por suposto, que podía estar perfectamente en Australia, o que é, pois, ali traballando igual, non? Sí. Nun banco ou así, non? Así como traballa el. Habría labores para él. Sí, Está chamándonos Balsa. Balsa non está aquí hoxe, non veu? No, creo que
Estuvo ocupado ayer de noite. E dixo que Tivo viña unha despois. ocupación onte Sí, nocturna. sí. Pero bueno, unha ocupación, digamos, dun tío serio, non? Dun tío serio, dun tío serio. Por certo, se está por aí, que nos escriba, pero que escriba ao YouTube, porque sempre anda por aí, pero non escribe. Que nos comente, home, que entre no... De sobra, sabémoslo de sobra, vamos. Está aí cos cascos de tal. Por certo, que outro día fixo 23-1, non? En Palma. 23-0-1, creo. 23-0-1. Unha burrada. Vai animal. Mira, animal tamén, Iago Vicente. Fíjate. Recuperando posicións polo Sapo. Eu penso que é un dos... Pode ser López... Roy Lorenzo. Pola forma É de nadar, Roy, sí. Penso que sí. Polo... Diego Pena. Polo Sada, sí. Diego Pena. Pero aquí hai distancia xa, ali Ocean... Entendo que tamén Montes, entendo que é a proba mítica, non? Ou tamén lle tiran moita bandeiras ali. Ali hai Ali falamos de Australia, perdón. extraoficiais da federación. E que son as que teñen prize money, as que se ganan moito máis diñeiro. Que son, este ano chamas as World Series. O que antes era as Nutri-Grain, cambiou o nombre e agora son as World Series. Bueno, que de World Series non teñen nada, eles poñenle así. Bueno, poñenlle así porque sí. Por certo, dinos Mercedes Campi, mamá de Salorio, que era Nuno. Era Nuno. Osquí, sí. Bueno, volvemos a liar a mítica de Nuno e Salorio. Mítica. Eso é espectacular, Son tan bons os dous que... Tivo Manu traballo este fin de semana para identificar a Nuno e Salorio. Ai. E ollo que toca primeiro Sisca. Ora toca unha tabla interesante, Oi vai, volve a caer. Pero que lle pasa ao Xosa, ao Salvar? Que pasa aí? Martín. Nesa curva. Pois olla esta ventaxa. Porque son 7-8 segundos. E na camino me gustaría ir primeiro aquí, porque esta é unha presión tremenda. Terceiro Vila García. Cuarto Sapo. Quinto o Sada. Pelea pola medalla esta, Supoño que vai Antón polo Sapo agora. Que boa entrada tamén do Sada. Bo campeonato está facendo o Sada. Pois era Nuno, que nadou mi madriña. Vanos matar. Era Nuno. Vale. Entón non fallamos, dixémoslo ben. Vale. Correcto. Vamos, vemos ahora o Laracha tamén. Ahora falta o Umia, que vai a facer a aposta co grande Dani Naf. Estamos falando con Rodri Rodríguez. Montes. Rodri, que ti tes idea de ir a Australia ou que? De volver ali? Pois sí, tiña pensado. Sí? Hai un plan aí. Ui. Hai un plan aí. O mítico plan que monta Borja. A mítica borjada. Contadema. É proxecto de futuro. Que non está vendo nadie, contadema. É un proxecto de futuro tamén. No, contadema xa. A ver. Dalle. Hai que... Primeiro hai que estudiar algo aquí. Primeiro hai que estudiar algo aquí primeiro. Vale, primeiro. Entón é de futura historia. Claro. Sí. Vai un pelín. Hugo vai. É Hugo, non? Sí. Moi bo ritmo os dous, Vai por ritmo. Un pelín adiante, pode ser? Un pelinciño. Estaba un pelinciño. Pero bueno, sí que non lle sacou ningunha ventaxa. Esa caída... Xoel, sí. Esa medalla, verdad, Pode ser. Pois... Bueno, Xoel... Espectacular, o nivel que sacou estas últimas temporadas. O maior dos Lorenzo... O maior, non? Sí. Dos Lorenzo. Ahora vemos a Antón do Sapo, que remontou a cuarta posición. Quinto ven o Sisca, pero ollo que ven o Sada aí tamén, acabando moi ben. Ahora ponse de rodillas. Todo por decidir, compis, a ver se podemos ver a pelexa pola primeira posición. De novo, porfa. Porque xa está chegando o Sisca, que vai a ser campeón. Estamos vendo a pelea pola terceira. Aquí xa lles comento que gañou o Sisca primeiro, Arteixo ahora chega na segunda. E agora se queredes, compis, sí que podemos ir de novo hasta Boas, porque está ardendo a pelea polo bronce, que vai a ser para o Sapo. Merecida tamén, Moi ben o Sapo este ano, a verdade. Sí, señor. Equipazo en praia. Vila García, isto de terceiro bronce. Vila García vai ser cuarto. E Sada quinto. Bo relevo este, chavales. Bo relevo, entón. Quero que me contedes en un minuto que temos agora cal é ese plan. Dame igual que sexa secreto, xa aquí non hai nada secreto. Ese plan é estudiar aquí un pouco e marchar para lá. E marchar para lá, facer
Unha casiña, todos xuntos. Exacto. Vos sois capaces de... A verdade é que vos sois capaces de facer eso. Vexo. Pero que horizonte é? 2028? Como é o rollo? A ver, cando acaben Rodrigo Xoel, que era entraron en INEF, bueno, a ver se entran. Cando acaben INEF, a 3 anos vista ou 4. Hola, vai. A ver aquí. Matouse. 3 anos ou 4? Ti volves antes, ó. Eu pode ser que volva antes. Porque ti agora aquí que fas? Aparte este ano, viñeches de tranqui, non? De chill. Sí, bueno, alín, como estudiei, claro, saquei o curso de socorrista, Sí. E aquí, bueno, a visión para estes meses é tratar de axudar a Borja o máximo posible e dedicarme á miña oposición. Ajá, oposición. Ti, Rodri, acabando entón... Acabei este ano o segundo de bachiller e, bueno, ahora a ver se me dá nota para entrar na carreira. Penso xa o sabes, non? Mais ou menos. Non, Bueno. fuches a EBAU, non? Sí, a selectividade. Bueno, ahora se chama Pau, pero... Bueno, sí, sabe, eu xa non sei como se chama ahora. O sea, tú eches un mes terrible, ainda así, estás nunha forma espectacular. Bueno, a verdade é que este ano priorizei algo máis entrenar que estudiar. Bueno, non é o mensaje que podemos dar aquí aos rapaces, non? No, Pero non debemos, Pero non é o mellor, non? Pero, home, pero fuches en teoría que sacaches un. Bueno, Vale, queda aí, vale, aprobaches. aprobei a Pau. Vale, eso é importante. É importante. Mozos, deixemos porque sobre todo Montes ten que ir a quentar un poquinho porque vas quentar, non? Ou ti xa és de estos de... Hai que cantar. Bueno, nos imos ir, ahora sí, 10 minutiños porque facemos o cambio de auga a area, 10 minutiños de publicidade, volvemos coa proba de bandeiras. Rodrigo Rodríguez, Alex Montes, Salvar, gracias, chicos. Estivo xenial escoitarvos, sorte no que queda. Gracias. Volvemos. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer?
Tortilla, peixe, carne, pementos de Padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... Depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois ainda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A Coruña provincia es una experiencia única, donde sus mares generosos y tierras fértiles se convierten en el origen de una gastronomía y un paisaje privilegiado. Montañas, ríos y costas no solo dibujan el horizonte, sino que también alimentan una tradición culinaria rica y diversa, reflejo de siglos de historia y del saber hacer de nuestra gente. Impulsados por la pasión y el compromiso con la excelencia, somos un territorio reconocido internacionalmente, con 11 distinciones Michelin en este 2025. Te esperamos en la provincia de A Coruña. El paisaje que sabe. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para.
Porque o deporte galego non ten parada. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de Padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A Coruña provincia es una experiencia única, donde sus mares generosos y tierras fértiles se convierten en el origen de una gastronomía y un paisaje privilegiado. Montañas, ríos y costas no solo dibujan el horizonte, sino que también alimentan una tradición culinaria rica y diversa, reflejo de siglos de historia y del saber hacer de nuestra gente.
Impulsados por la pasión y el compromiso con la excelencia, somos un territorio reconocido internacionalmente, con 11 distinciones Michelin en este 2025. Te esperamos en la provincia de A Coruña. El paisaje que sabe. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Ahí la botella que debe tener muy poco, pero es igual, le pasas un agua por encima y me rellenas uno. Bueno, pues volvemos aquí desde Coruña. Vamos a coas probas de area. Co proba de bandeiras, unhas probas míticas
unha das probas máis importantes e relevantes deste deporte. Tiña por aquí unha silla. A ver se me poden traer esa silla os compañeiros para poder seguir tendo máis protagonistas connosco. No, está aquí Cabarcos, que é un dos compañeiros de equipo arbitral. Quere comprobar unha cousiña aquí. A nivel de VAR, imagínome. Bueno, pero podemos lle poñer un pouco... Sempre sí. Pero fala un pouquiño, home. Sempre sí. Bueno, vamos a la prova de bandeiras. Di Cabarcos, eu creo que se escoitou. Quere comprobar aquí, pois imagínome que comprobar a ver como se ve un pouquiño para ver se se pode seguir mellorando tamén o tema arbitral, se hai unha boa imaxe, sobre todo de dron, que é a imaxe que teremos agora en breve. Vamos alá coa primeira serie de bandeiras femenino. Vai estar Aroa Sequeiro, Paula Fariña, Begoña Martínez, Lucía Añón, Irene Lasarte, Carmen Montes, Clara Rabuñal, Jimena Rodríguez, Alessia Carvajal, Eva Feijó e Cata Area. Pasan 6 de 18. Pues, sí. Vamos alá con esta broma de bandeiras. Temos aquí, por certo, os resultados colgados xa na web fesga.es, na que poden consultar vostedes xa esos resultados das probas pola mañá, que lle fomos tamén comentando aquí un poquinho en directo, sobre todo as 10-11 primeiras posicións. Efectivamente, temos xa tamén colgados os resultados do relevo Ocean das categorías femenina e masculina. Bueno, pois sí, dime Cabarcos que hai 4 baixas na categoría masculina. Xa non había unhas series moitísima xente e hai 4 baixas que agora iremos tamén comentando aquí. Unha prova de bandeiras, por certo, que o ano pasado decíamos en categoría femenina gañaba a socorrista do Sisca Paula Amado. A prata era para Aroa Suárez e o bronce era para Lidia Boi. Na categoría masculina o ano pasado tiñamos aquí con nós, hai un anaquiño, gran Alex Montes, era campeón galego, neste caso representando ao Sada. A prata era para Joel Río Bos, corrista junior do Arteixo, e a medalla de bronce para Don Javier Agrelo do Sisca. Imagino que están escoitando as conversas do público aquí tras nós, que son conversas tamén, digamos, nun tono amable, non? Nun volume amable. Aí vemos a os compañeros de equipo arbitral procurando, procurando que todo estea milimetrado. Vemos xa a primeira tamén serie masculina que podemos irlles comentando. Vemos, por exemplo, aí a Kevin Pallas, Noa Quintela do Sisca, Abel González Dumia, Iago Lagos do Sapo, Sergio Campos do Laracha, Cristóbal Pensado tamén do Laracha, Pablo Blanco do Sada, Brais García, Martín Mañana, Nico Rodríguez do Arteixo, Manu González do CNS, Javi Pereira do CNS e Miguel Viso do Salvour. Bueno, pois a falta de que os compañeiros e compañeras do equipo arbitral nos digan que está todo ok. As deportistas están tumbadas xa. Eu sí que che vou pedir un pouco, Cabarcos, que entres un pouco, pero só che vou facer preguntas técnicas a nivel arbitral, porque sí que é importante. Entra un segundiño. Pero non tens que escoitar. Temos a Emilio Cabarcos con nós
un dos compañeros do equipo arbitral, responsable deste equipo arbitral. Cabarcos, bos días, Emilio. Levas uns días aquí Ahora escoitas, non? Ahora sí, ahora creo que se escoita. Hola, hola. Ahora sí. Bueno, levas aquí uns días interesantes en Coruña, fin de semana intenso. Unha proba de bandeiras na que outro día en Sanxenxo, sobre todo no Campeonato Alevín, que non podíamos ver no streaming, sí que víamos un montón de saídas nulas e un montón de problemas tamén no Campeonato Máster co tema da primeira parte da proba, que é ese momento no de cabezas arriba, cabezas abaixo, non? É dicir, os máster tiveron moitas dúbidas, hubo varias descalificacións por non estar ben colocado, moitos avisos tamén, estás por ali, entón, o que hai que facer neste momento é tumbarse, ter os talóns xuntos, non? No. Ajá, contame. Os pés xuntos. Os pés xuntos. Sí, non os talóns, os pés. Os pés xuntos e os brazos, digamos que hai que telos facendo como unha especie de... Iso é, telos xuntos, as mans xuntos, unha man sobre a outra. Os dedos tocando as muñecas. Sí. E os brazos a 90 grados. Correcto. E no momento que o árbitro ou compañeira árbitra diga a sus postos ou a seus postos, aí, como hai que ter a cabeza? Levantada. Antes podes tela como queiras, sen máis, non? Entón, a sus postos é o que era antes o cabeza arriba, non? Depois cabeza abaixo, sí. Eso é outra cuestión que na que houve algunha descalificación tamén no campeonato máster. Hai que pegar literalmente o mentón as mans, literalmente. Non vale 1 centímetro, 2, 3, eso xa é un pouco subxetivo, non? Pero correcto. Bueno, sí. Eso é. Iso tampouco é fácil para ver, non? Para un árbitro, porque imagíneme que aí os rapaces fan as, bueno, las jugaditas, vamos a decir, non? E outra cousa a maiores tamén, que é casi imposible ver, é que estén perpendiculares á línea de salida. Que non se giren, que é o que fan moitos. Girarse para facilitar a salida. Estáme dicindo que non se che escoita, Emilio. Escoitas, Emilio? Moi baixo. Achega o micro un pouco. Sí, porque nos decía alguén desde a casa que se escoitaba baixo, pero está, non? Sí. Hola. Sí? A ver, agora. Ti fala, Emilio. Hola, que tal? Igual está girado. Nada, encende o micro, di. Moi ben. Todo o que contaches, todo o que nos contaches... Todo o que contei non valeu para nada. Todo o que nos contaches, valeu. Valeu. Menos ti xo sabes. Valeu, sí. Realmente non sei ben que está pasando. Igual ti nos podes xer un pouco máis. Ahora, por que non empezamos? Emilio. Which is the problem? No, dinos Rino aquí por WhatsApp que non se che escoita. Pois, mira, facemos unha cousa. Cambiamos. Isto já está. Pon este e solucionamos o problema. Di Rino que acerques a boca like galloso no lugar. Eso é. Rino ten moito tempo libre. Rino debería estar traballando hoxe, porque unha persona que ten que levantar España, como di sempre, debería estar tamén traballando hoxe. Está aquí perdendo tempo vendo... Eso digo eu. Sí. Sí, eu penso que sí. Eu agora penso que sí. Bueno, a ver se Rino nos dice algo. Sí. Temos aquí tamén, temos, lembrade, temos o chat de YouTube aberto para que, bueno, pues non temos habitualmente compañeros de equipo arbitral, porque sempre teñen lógicamente que estar aí abaixo traballando, pero ahora que os temos, aproveitade, podemos preguntarlle calquera cuestión a respecto de desa proba de bandeiras. Queda fora o dorsal 138 do Vila García, que é, neste caso, Cata Area. Queda eliminada, recorden, aquí pasan 6, elimínase de bandeira a bandeira, non, aquí non se eliminan dúas. Aquí deberían de ser dúas. Dúas. Sí. Tamén un bo debate ese, é un bo debate ese. Por que dúas? Bueno, evidentemente é unha cuestión de tempo. Para ir máis rápido. Correcto. Que non é cousa menos importante, non? Vale, pois... Depois unha, porque tens que ter posiciones
Para puntuar. Para puntuar, efectivamente, correcto. Bueno, vamos ca categoría masculina. Lembren que lle dicemos estaban Kevin, Noah, Abel, Iago, Sergio, Cristóbal, Pablo, Brais, Martín, Nico, Manu, Javi e Miguel. Recorden eso que nos comentaba o noso compañero de equipo arbitral, Emilio Cabarcos, tumbados, pés xuntos. Vale, teñen que estar aí todos, digamos, hai como uns conos, están vendo vostedes aí, de cores, teñen que estar lóxicamente, Emilio, Máis ou menos en frente dos conos. enfrente. E as bandeiras colócanse sempre unha menos, dúas menos, e cando son dúas menos, como se colocan na metade? En vuestra salida? Vamos a ver, normalmente temos nas chegadas dúas cintas. Estas dúas que se ven aí. Unha é para eliminar de un en un e outra para eliminar de dous en dous. Entón xa eso xa está máis ou menos calculado e centrado. Correcto. Para que caiga máis ou menos. Mira, quedan fora Miguel Visoa nos 2005 o Salvador e Cristóbal Pensado do Laracha nesta categoría. Sí. Ti quedaste aquí, non? Con nos un rato. Sí. Vale, perfecto. Que pase ela. Sí, nada. Temos por aí a Celia Lima, mentras Emilio sigue comprobando a viabilidade dun bar para este deporte, que non estaría nada mal. Vemos de novo a Serie 1 na súa segunda bandeira e agora vai quedar sen bandeira a deportista do CNS a Estrada, Alexia Carvajal. Alexia Carvajal e tamén Begoña tamén, bueno, Begoña, deportista máis de auga que de area. E falando de auga, temos aquí unha crack con nós, a compartir uns minutiños ahora con nosco, Celia Lima Luaces. Hola. Como estás? Bueno, un pouco triste. Quero preguntarche por ese hombro. Antes de nada, que pasou aí? Eu vin tocarche o hombro, algo pasou, non? Sí, en la salida me clavaron un esquí. No hombro, literalmente. En el dorsal. Y nada, hice toda la carrera, me dolía bastante, y aguanté todo lo que pude, pero ya al final no podía nada y nada, me dijeron que tengo una contusión. ¿En serio? Sí. ¿Y acabó su campeonato aquí? Sí, no voy a competir más. Ahora vai. Bueno, pues esa é unha noticia tremenda, porque faltaba ese Ocean, non? Sí. Ese Ocean, vemos a esa serie masculina na que queda eliminado Javi Pereira do CNS Estrada e creo que tamén Sergio, non? Sergito Campos do Laracha. Están falando con Celia Lima, que pena esa lesión. Eu sí que vin aquí na cámara cando chegabas que te tocabas un hombro e xa o dixemos aquí en directo, dixemos bueno, esperemos que sea por lo menos para Ianoja, igual queda a cosa un pouco xusta. Bueno, esperemos que no sea nada, que se quede en un susto. Pero bueno, tampoco me quiero arriesgar a competir por la tarde. Correcto. Es el mismo hombro que me lesioné en Polonia, entonces... Ai, vale. Bueno, Celia Lima, por certo, internacional, esa histórica selección junior en Polonia, que forades ao final na clasificación? Terceras, creo. Terceiras, non? Sí. Terceiras de Europa nesa categoría junior. Celia Lima é agora absoluta. Que tal ese cambio junior absoluto? Bueno, el primer año se nota. No lo noté tanto con quien competía porque llevo compitiendo como absoluta desde juvenil. Correcto. Pero sí se nota, cambias del instituto a la universidad, no tienes tanto tiempo para entrenar. Se nota el cambio. Pero bueno. A ver, todo o mundo que comentamos sempre o di, non? Cambio complicado, sobre todo polo tema de eso, universidade, bueno... Sí, tienes menos tiempo para estudiar, horarios complicados, a veces cuesta encontrar un grupo de entreno, cuesta adaptarse. Ti, podemos decirlo así fácil, non? Ti adestras, dame un segundo, porque vou a nomear esta segunda serie, dame un segundo, porque estou vendo que é a segunda serie, están Paula Amado, Nerea Mayo e Amaya Vidal do Sisca, Alba García do Sapo, Candela Piñeiro do Sapo, Xela Rodríguez do Laracha, Marta Lasarte do Sada, Laura Pose, Ariadna Riobó e Laura Verdes do Salvar, Erea Lamas do Salvour
Irene González do Vila García. Lembren, pasan só 6 a final. Estamos falando con Celia Lima, deportista formada nas categorías inferiores, deportista histórica do Sapo. Leva unhas temporadas tamén no Club Acuático Umia. E falábamos de varias cousas, metimos aí varios debates, pero interésame sobre todo unha cuestión. Ti entrenas sola? Sí. Bueno, con Charlie, con teu papi, pero quero decir, soa. Sí, sí, Como sola. se leva eso? A ver, yo llevo bastantes años ya entrenando sola. Al principio es un poco difícil porque no tienes nadie que te exija ni nadie que te tire más que tú. Entonces tienes que tirar tú misma de ti. Pero al final te acabas acostumbrando y cuando quieres conseguir algo no te queda más que tirar para conseguir lo que quieres. Efectivamente, pero bueno, iso tamén ten unha cuestión, lóxicamente, de entrenar solo, ao final é un pouco... Se hace duro, pero tamén é certo que o teu horario un poquinho tamén márcalo ti, non? Se un día tens Sí. que levantarte ás 5 da mañá para ir facer 5.000 metros á piscina vas, Sí. ou a eso, literalmente, non? O Sí, tal, literalmente. ás 4 da tarde colles o esquí e arrancas con Charlie para ali, para onde sea, Sí. e tal, non? Cantas sesións fas a semana? Haré unas 10, 10 sesións en más total. o menos. Aí sumas, entendo que tamén traballo de seco. Sí, hago fuerza, natación, esquí, o sea, hago piragüismo para el esquí, también nado y después los fines de semana playa. Mi madriña. Bueno, vemos esta segunda serie. Recorden, pasan 6 solo, fácil de no amado. Vamos a ver quen queda aí sen bandeira. Creo que en este caso a deportista do Sapo, creo que é Alba García. E tamén a deportista do Salvour, Erea Lamas. Sí, creo que é Alba García Lorenzo. Dúas eliminadas. Eliminamos aquí de dúas en dúas bandeiras. Esta é a serie número 2 da categoría masculina que xa empeza. Están aí Pedro Mesejo, Lluc Pensado e Gabri Colferai do Sisca, Rubén Fraga do Sapo, Pedro Camaño e Luis Negreira do Laracha, Damián Cotelo do Cerceda, Roberto Muñoz do Sada, Samu do Sil e Rodrigo Rodríguez do Salvar, perdón, Iker Gómez, Manu Mayo, Alex Trigo do CNS, Roy Naranjo do Salvour e Martín Viña do Salvar. Pasan 6. Recorden que estamos eliminando de dúas en dúas bandeiras. Celia, por certo, temos o chat aberto aí, calquera que nos queira enviar comentarios, preguntas, cuestións, saben, para Celia Lima, unha das grandes deportistas de praia que temos en Galicia desde hai un montón de anos e que continúa aí nesa categoría absoluta, pois dando todo din. Aquí envían que pena de Celia, ánimo e que non sexa nada. Tamén nos piden unha entrevista a Lluc Pensado do Sisca. Aquí non hai entrevistas, aquí hai xente que ven hasta aquí a saludarme e pasar un rato comigo. Celia, falando do Ocean, que ibas a facer hoxe, do Ocean que tes pensado en Castellón e todo iso, esquí, tabla, telo moi ben, nadar, sempre nadaches un montón, pero imagíneme que se tuveras que escoller unha que che mola menos das tres, é nadar, igual, non? Sí. Non fallo, verdad? El nadar no es lo mío. Bueno, nadas moito, fas Sí, moitos sí, metros, entrenas tamén co galaico, pero no es algo etcétera. que me guste. Pero non che gusta en praia? No, ni en playa ni en piscina. En piscina tampouco? No, no. Nunca che gustou? No, nunca. Nunca nadar? Nunca. Iso sí que é noticia fesga, noticia fesga. E as transicións que tal? Tamén entendo que estás entrenando os últimos anos moito, Sí. non? Porque a xente que ve aquí un poquinho un Ocean de bueno, eso de nada, sale, empeza a correr uns metros, ollo. Al principio las transiciones eran como un descanso, pero ahora Correcto. no. É que se gañan Como posicións te aí, non? duermas, E se como te duermas en las non gañanse, transiciones. Sí. pérdese postos aí, non? Sobre todo nun campeonato de España. Déxame ver a ver quen queda eliminado aquí nesta serie. Son un deportista do CNS que non estamos vendo agora porque estamos a cámara, ahora sí. Ahora sí que podo ver. Manu Mayo. E tamén o deportista do Cerceda, Damián Cotelo.
Pois 2 eliminados aí. Vamos, seguimos coa categoría femenina. Esta é a segunda serie, lembren, eliminatorias de bandeiras. Falta só Paula Amado, que se tumba ahora unha das principais favoritas, Celia, se non a principal favorita aquí, Sí. correndo. Imagínome que, bueno, túa temporada este ano enfocada á praia, lóxicamente, fíjate que rápida vai, sobradísima Paula, Túa temporada enfocada un pouco a praia, un pouco a Castellón, Sí. ve tamén un pouco de comunidades autónomas. Bueno, a ver. Sí. Sí, no, a ver no, sí, ¿no? No enfoco la temporada a las comunidades, pero siempre está presente. Campeonato de Comunidades Autónomas, por certo, eliminada Candela Piñeiro e tamén unha das deportistas do Sisca que non puiden chegar a ver, non sei se era, creo que era Nerea Mayo. Vou apuntar aquí. Campeonato representando a Galicia, non? Comunidades Autónomas que sempre é chulo, levas Sí. uns anos indo, está moi ben, o ambiente é espectacular. Un campeonato que non lle damos ganado a Valencia, Algún ano tocará ou que? Alguno, a ver. Que Valencia ten un equipo en piscina, en praia, Moi bueno. tremendo, non? Aí no campeonato de comunidades non hai limitación de probas. Que quero lembrar que ano pasado, por exemplo, el bueno de Cote, Carlos Coronado, fixo as 6 probas de piscina, claro, ganou 5. Hombre. Contra eso é difícil pelear, non? Difícil. Claro. En praia pasou un pouco igual, con Cabanillas e con Remudo, non? Fixeron todo tamén. Sí. Ti estiveches aí tamén, pero é complicado. Como ves este ano o tema de Castellón? Bueno, espero que mejor que el año pasado. Ya competí en esa playa, ya sé más o menos cómo es. Entonces, ya sé las cosas que tengo que mejorar con respecto al año pasado. Con ganas. Que tens que mellorar? Este Alex Trigo, por certo, eliminado agora. Que tens que mellorar? El año pasado me jugaron una mala pasada los nervios. ¿Estabas nerviosa? Sí, en esquí me caí 3 veces en una salida. Sí, Pero bueno. dicíamolo no streaming. Non é normal que lle pase isto a Celia. Pode pasar a outra persoa, pero a Celia non é normal. Era todo por nervios. Sí. Sí? Sí. Demasiada presión. O sea, yo Autopresión, me entendo. Por qué? Era el primer año de absoluta, venía de ganar las 2 copas. Pero ti sabes que isto é un deporte, non? Sí, que sí. o importante na vida é, pois eso, é todo demais. Iso tamén é, lóxicamente, sobre todo cando lle dedicades, que pelexa aí, queda fora por isto de Billy García. Cando lle dedicas tantas horas, lóxicamente fastidia. Era Irene González que era eliminada. Pero este ano entendo que vas con menos presión. Sí. Con obxectivo de... Ponerse nervioso no sirve para nada. O sea, en exceso. Siempre claro. es bueno estar un poco nervioso, pero... Correcto. Por certo, tamén eliminada a Maya Vidal do Sisca. A ver, unha tensión aí sempre se ten, non? Sí, claro. Eso está guai. Pero a partir de aí... Siempre te hace estar alerta y exigirte más, pero... Bueno, entendo que vas a facer esquí, Todo lo de agua. tabla, nadar tamén? Sí. O ano pasado é certo que hubiera unhas condicións curiosas ali en Castellón, aunque é unha praia que, en teoría, chegábamos ali e decíamos, bueno, aquí non va a haber unha ola en tal, e de repente, pois, sí que había, non? Unhas condicións así un pouco máis tal, o nivel espectacular tamén, en Sí. mulleres. Además, el año pasado volvió a competir Judith. É certo, sí, estivera Judith. Sí, claro que foi a selección logo. Non sei este ano, non sei se sabes algo dela, non teño ni idea. No. Creo que va a la Copa de la semana que viene. Sí que podemos ver. Ah, sí. Aí vemos aos chicos Dumia con Rafa, fíjate. Disfrutando, Chavales Dumia que levan aquí 3 días tamén, os Junire Junior. E ti a por todas, entendo aí. Sobre todo en esquí e en tabla, non? Sí. E o Cian vamos a facer igual, vas a entrar na final seguro tamén. Hombre, eso espero. Con esa cuestión que trasladou a Federación, que ahora lles comentamos, porque esta xa é a serie 3, 6, 9, 11, non, esta é a serie número 2, con esa cuestión que, con ese cambio que fixo a Ils, bueno, ese cambio, esa marcha adelante e marcha atrás, que é manter o 11 en M, despois quitarlo e volver a poñelo, entón, evidentemente, a Federación Española tuvo que adaptarse e tomar a decisión que en Castellón será de facer as semifinais en formato normal, como vimos hoxe o relevo, é dicir, formato
bollas ao fondo e sen máis, e a final en M. Sí. A ti es en teoría como che ven? A ver, a mí el formato en M no es un formato que me guste demasiado, pero bueno, es lo que te ponen y tienes que adaptarte. Por que non che gusta? Las transiciones de correr hasta la boya y luego correr me cansan demasiado. O sea, pierde demasiada energía. Sobre todo en la parte de nadar. Por certo, eliminado Pedro Negreira. Grande, crack. É que o DM tens que recoñecer que a nivel de espectáculo, a nivel de tele, sí, é impresionante. Sí, sí. Bueno, para que a xente que non saiba que é un formato en Ocean, un formato en M, pois facer unha M, digamos, non? Ir a unha bolla ao fondo, volver case prácticamente a zona de orilla, andar despé, sí, ali, sí, sí. dar toda a volta e volver a outra bolla. Claro, é máis longo. Sí. Son igual 15 minutos de proba, non? Sí, 15, 20, depende de las condiciones. Como se entrena eso? Bueno, facendo Oceans, non me digas máis, claro. Sí, literalmente. Coincidimos un día en Portonovo, un adestramento máster aí que estábamos os do UMIA e tamén viñestes ali uns deportistas absolutos. É verdade que veu vimos e facides Oceans, literalmente. Sí. Oceans, por tempo, pim, pam, pim, pam, pim, pam. Non hai moita, quero dicir, non hai moita leria nesto, non? Hai que facer Oceans para diante, non? Sí, practicarlo. E de esquí, supoño que tamén remar a diferentes velocidades, non? Supoño facer series ou remas para diante. No, o sea, hai días que sí es remar y otros que tocan series de velocidad, hacer muchas salidas. Saídas tamén, claro, importante. Sí. Importante, sobre todo en praias como esta, ainda que, bueno, este fin de semana aquí temos unha tregua rara, non? Nesta praia, es que sí. Rara, impensable, noutras veces, non? Bueno, seguimos vendo a segunda serie da proba de bandeiras categoría absoluta masculina. Solo poden quedar 6, recorden. Queda fora, creo que Roy do Salvour, correcto. Roy Naranjo con cabreado, bueno, a ninguén lle gusta quedar eliminado, non? No. Ya ven, chegaches entre cabreada e doída. Doída de dolor, pero chegaches con cabreo. Porque, bueno, Elena acabou ben, pero... No por no haber ganado, sino por la rabia del golpe. Iso pode pasar. Sí, sí. Claro, é que eu sí que dixemos, o verás despois, cando vayas para casa ou tal, sí que dixen que me parecía raro que saíras un pouco lenta. Sí. Pero non viera por qué. Claro, non... De repente, xa goiches a Elena os 50 metros, pero sí é certo que dixemos mala salida de Celia. Non sabíamos que era por un golpe, claro. Sí. Bueno, sí que é unha cuestión se cadra mellorar, non? O tema do espacio que tedes na salida do esquí. Sí, estábamos moi juntas. Literalmente de pala con pala. Claro, depende de... Hay algunas que salen con la pala cruzada, con lo cual ya tienes menos espacio y luego... Que é a pala cruzada? Explica ya, xente. Pues cruzar la pala en los pedales y saltar y poner un pie a cada lado del esquí y luego sentarte, con lo cual esas personas que salen así ya ocupan más espacio y cuando te subes a remar te chocas con su pala, con su barco... Buf, vale, entendido. Por certo, estamos na serie 3 da categoría femenina xa. Queda fora a Julia, non? Creo. Sí, Julia Grelo do Sisca e tamén unhas deportistas do Sapo, neste caso é a Nuska Casal. A parte delas, correron nesta terceira serie a Marta Iris, Raquel Suárez do Sisca, Iria Barreiro do Laracha, Elsa Cabezas do Sada, Claudia Monte, Suxer Regueira, Xeira Tasende do Salvar, Irene Cavadas do CNS, Xulia Alcalde do Vila García e Aroa Suárez do Vila García. Esta é a terceira serie masculina que tamén comeza agora con Javi Agrelo, Brais Pensado, Samu Quintela do Sisca, ollo con ese 3, Dani Naf do UMIA, Pablo Amado do Laracha, David Fraga do Laracha, Juanma Rodríguez tamén do Laracha, Hugo Castro do Sada, Nico Blanco do Salvar, Alex Montes do Salvar, Xavi Casal do CNS, Roy Loureiro do CNS, José Enrique Ramilo, seleccionador galego, falla pelota a este home, Celia, do CNS, José Moure do Salvour e Hugo González do Vila García. Tía Area, que? Yo
La piso para entrar al agua. Tumbarte, eso é. Non che gustou nunca, non, moito? No, a ver, de pequeña sí que hacía banderas Sí, y tal. recuerdo. No era una prueba que se me diera especialmente bien, pero además con los años fui viendo que es una prueba especialmente peligrosa y no es que sea yo muy ágil, soy bastante torpe, entonces juntar dos cosas que probablemente acabaran en accidente no era buena idea. É unha proba que ten risco, bueno, é certo que tamén ten risco o esquí, sobre todo cando vemos a veces esos esquís voando, Sí. que lembrar o ano pasado en Salinas, non? Que vai a fin de pasamos ali, Sí, sí. bonito, pero eu vi moitos esquís voando, e tablas, vamos, de todo. Entón, bueno, este é un deporte bonito, a veces ten uns riscos, bueno, pequenos, vamos a decirlo así, ¿no? Que hai que correr, pero importante sempre non levar un golpe. Terceira serie, primeira bandeira. Quen quedou sin bandeira? Naf. Dani Naf, compañeiro de Celia. Aí Naf, pues penso que tiña a bandeira collida, algo pasou aí. E tamén queda fora Brais. Era Brais? Sí. Brais pensado. Bueno, Brais tamén é de auga. Sí. Brais tamén é de auga. Pero bueno, é rapidiño, é rapideiro. Seguimos ca serie número 3 de mozas, mentras charlamos con Celia Lima, que nos conta gran obxectivo na temporada Castellón. Segundo obxectivo, se cae, se hai unha chamadiña aí do seleccionador, pois Campeonato de Comunidades Autónomas. Despois un descansiño e a seguir, non? Sí. O que? Porque pro ano que ven hai teoría. En teoría. Hai selección mundial de clubs. En teoría. En Marrocos. Vamos a deixarlo eso un pouco en aspas porque sí. Non sabemos moito diso. Pero en teoría toca mundial de clubes cerca da casa. E imagínome que aí, o de seleccións tamén, porque non? Pero de clubs habrá que ir, non? Habrá, si se puede. Habrá que ir. O sea, que ti tes pensado seguir mallando, non? Estudiando e mallando. Sí. Difícil, pero non imposible. Claro. Casi nada es imposible. Iso é. En que curso estás de carreira? En segundo de carrera. En segundo. Por certo, Elsa Cabezas eliminada nesta terceira serie. Segundo de fisio, non? Sí. De fisioterapia. Bueno, non é fácil. No, es un pouco exigente. Dejémoslo en exigente. Estabas buscando o obxectivo que se pudera decir na tele, ¿no? Sí. Un obxectivo que se pudera decir na tele. Bueno, Celia, nada, moitas gracias por estar aquí un ratiño con nós. Non sei se nos escribe alguén máis, espera. Nada, me faltaría máis. Non sei se escribe alguén máis, dame un segundo, porque ahora sí que abandonei un pouco o do YouTube. Seguimos vendo serie 3, ahora queda fora Ramilo, ¿no? Don Enrique Ramilo, mito. E non sei quen máis quedou sen bandeira. Creo que tamén o deportista do... Juanma do Laracha. Juanma Rodríguez do Laracha. Bueno, sabes que nos acabo de escribir? Don Raúl Mareques Pusna Rosa. ¿Lo conoces? Sí. A este. Lo conozco. Y nos dice que grande el comentarista. Vicos, besos, Raúl. Uno de los grandes, de este deporte. Compartiche de selección. Cando estuveches no junior, bueno, no porque claro, non compartides nada, foron sitios diferentes, é certo, en Polonia fora isto, sí. ¿no? Y él fue a Bélgica. Grande, certo, grandísimo Raúl, por certo tamén escribiu antes Javi Magariños. Nada, comentádenos, preguntádenos e seguide poñendo os comentarios que vexades, que queirades. Celia, que non sexa nada de selección. Esperemos. Que ahora, bueno, o día está perdido, va a estar aquí todo o día, ¿no? Sí. O día está perdido, como digo outro, un día de playa genial. A ver se te podemos ver en Noja semana que ven. Non vai haber streaming, tamén teño que decirlo, non vai haber streaming RFs, pero creo que sí que se van a gravar as finais. Se podes, tamén pois mandalle un bico grande a xente de Noja, Rubén Martínez, as Eliminator que fan aí o venres, bueno, sí. Un campeonato máis que, bueno, pues, para dar máis posibilidades. E se non pode estar na Copa, en Castellón, vémonos. Sí. E esperamos cantar cousas bonitas.
Esperamos. Eh. Yo haré todo lo posible por cantarlo. Sabes que este ano o formato cambia, eliminatorios van ser o venres, finais o domingo, Super Sunday, e o sábado tamén haberá algún al final. Non me acordo ahora exactamente de qué, pero creo que de algún relevo e tal, pero creo que o resto das finais son o domingo. Entón, Super Sunday. Sí. A ti gustache máis iso, non? O dache igual, que facer eliminatoria e despois a final, directo? A ver, depende, porque hay momentos en los que dices, me saco ya la final y así ya esa prueba ya queda lista. Pero bueno, no me importa tampoco que sea en ese formato. Bueno, formato novo, un dos cambios que trae esta No es la nova primera vez federación. que lo hago tampoco. Correcto. No, é certo que isto por resto de Europa compites así. Sí, ¿no? en el Ocean Perf se hace así. Tamén, primeiro día eliminatorias, segundo día finais. Bueno, a nivel tele é un nivel espectacular. Por certo, Marco Plazuelo tamén. Onda, pero mira canta xente lo escribe aquí. Vamos esos chavales. Bueno, mandamos un saludo a Marco e a Raúl. Tenemos algo que decirle a estos dos. A Marco y Raúl. Están ahí viéndonos. Nada, que... Dos mitos, ¿eh? Que disfruten Que de la disfruten. competición. Que aprendan de estos chavales de Galicia. Que aprendan. Sobre todo Marco, que tercero del mundo, ¿no? En banderas. Bueno, Celia, nada. Bueno, pero espera. No, quédate un rato porque mira. Está en modo freak. Nos escribe ahora Mario Ginerés. Buen comentarista. Raúl y yo lo estamos viendo juntitos. Mario, que por cierto seguimos viendo esa serie de banderas en la que queda eliminada ahora deportista del CNS Estrada, Irene Cabanas, dorsal 117. Mario Generés, Marco Plazuelo y Raúl Marek. Vaya cracks. Sí. Bueno, mandamos un abracete a los tres. Mario, yo no sé si Marco nos puede dar aquí una noticia Fesga, exclusiva Fesga. Marco va a los World Games en agosto, van a dar los World Games, evento, digamos, por excelencia quizás de este deporte en piscina. Sí, en piscina. Y yo creo, estoy hablando por hablar, Marco, me imagino que no va a hacer banderas en Castellón. Supongo por no asumir riesgos. No lo sé, que nos lo diga. Si no lo hace, lo entenderemos, aunque perderemos ahí un duelazo brutal con Mario, ¿no? Con Mario. Que Mario está al 90% también. Mario está tremendo. Todo lo que hace lo gana. Estará en Noja también la semana que viene. Y bueno, en todo caso, complicada esa decisión, ¿no? ¿Tú qué harías? Si tuvieses que decir, hombre, yo soy buenísima en banderas, quiero ser campeona de España, pero es que un mes después voy a China. Ya. Es que yo igual no me la jugaría. No. No. Campeonatos de España hay muchos. Oportunidades de ir a unos World Games en China, no tantos. Correcto. Dice Marco Plazuelo, pone un emoticono de boca cerrada. Y Raúl dice que se tira él en su lugar. No, en Raúl ya tenemos la carpa. Tenemos una carpa preparada para Castellón, una carpa, bueno, no sé si se puede decir, ¿no? Si se nos puede, ya lo digo yo. Va a ser un evento espectacular. Carpita, pim pam, para comer, para tomar algo. Y Raúl me han dicho que va a estar muy bien situado en la carpa. También de Castellón. Se ríe Celia. De Castellón. Nada, un abrazo a los tres. Mario, Marco, Raúl, gracias por vernos, por seguirnos, por seguir el deporte en Galicia. Celia, y a ti, gracias por todo. Recupérate pronto. Y si no nos vemos en Noja, vémonos en Castellón. Sí. Celia Lima, deportista del Club Coticumia, gracias. Mario dice que puedo tirarme yo también. Mario, yo ya hice banderas en el de España con la técnica infalible del rebañeo. Rebañando 7 o 8 banderas. Está en YouTube si lo quieres ver. Lamentablemente no lo han borrado. Así que ojo. Raúl va a estar comiendo verdura y bebiendo agua en Castellón. Sí, efectivamente. Y ahí vemos... vemos cositas. Vemos cositas. En esta serie en la que queda eliminado 119. Perdón, 119, que se me iba xa a lingua. Xavi Casal. Eliminado. E tamén non vin o segundo eliminado, pero aí pasaron cousiñas xa. E pasaron cousas. Bueno, que maravilla, ¿no? Que
tres dos mellores deportistas españois, Raúl na auga, e tamén comendo verdura, bebendo agua. Tamén é un especialista, sobre todo no beber auga, Raúl, grandísimo especialista. Estén véndonos, estén comentando, estén disfrutando deste streaming aquí desde a praia de Orzán. Por certo, esta competición é open, animámolos. Este ano están véndonos, pero para no que ven, Marco, Mario, Raúl, fin de semana en Galicia, participar no Open, fin de semana en Galicia. Raúl xa sabe o que é estar na miña casa un fin de semana, bebendo agua, comendo verdura, por suposto. Así que estades máis que invitados. Raúl di que coche escoba, sí. Marco pregunta, ¿cuál es tu porra para las flags gallegas? Bueno, primero quiero que me des a túa. Pero venga, vamos a apostarnos un favorito para Castellón, Marco y Raúl, que están ahí en los comentarios. Se acerto favorito, toda agua que beba eu en Castellón vai a ser pagada por Marco e por Raúl. Se acertades, aí o terei. Vamos a ver esta serina que queda só unha bandeira para a final. Terceira serie, moi sólido Agrelo, moi sólido Montes, se queda fora o deportista do Vila García. Hugo González. Bueno, pues favoritos, favoritos na final. Mario tamén pide que me molle. Vemos a Hugo que queda eliminado, queda as portas desta final. Bueno, meu favorito, vendo que onte a final de sprint sabemos que non ten moito que ver as probas de sprint, as probas de bandeiras, pero onte sí que é certo que vi moi rápido a Samu Quintela. Marco di que va con Montes, apuntamos aquí, Marco Montes, perfecto. Eu teño que decir, a falta de que entrara algún do Umia, que penso que non, teño que decir que onte vi moi ben a Samu Quintela. Eu creo que é un dos meus favoritos. Non vin a Pedro Mesejo por aí. Nas series, quero decir, outro dos grandes favoritos. Ano pasado estivo tamén peleando con Mario en Castellón, con crack Mario Ginerés, doble campeón de España de sprint e bandeiras. Estivo rivais tamén aquí en Galicia, Dosil, Agrelo. E ven agora preguntarme Verónica se estamos vendo as bandeiras. Estamos vendo moi ben. Mesejo Montes, sí, Mario. Paréceme razonable esa. Paréceme razonable, pero cuidado con Samu Quintela, tamén. Cuidado con Samu Quintela e tamén cos socorristas do Arteixo, que tamén corren moito. Samu Dosil, ano 2010. Teño que preguntarlle a estos tres, están no chat aí, xa ven vostedes. E aí, neste chat ahora mesmo hai máis medallas que personas, entre Mario, Marco e Raúl. Vai a tres, por certo, este ano Mario toca. Este ano toca a porta da selección española, vaya, teña sorte. Vou a preguntar se imos xa directamente a final ou se paramos un minutiño, porque sí que están facendo chamamento para a final feminina. Marco, sí señor, buen streaming, dice Marco. 5 minutos, vale. Marco, Mario, Raúl, por favor, e o resto de xente, preparade, bueno, é hora de vermú, preparade ese refresco, preparadevos, colled algo de comer, porque volvemos en 4 minutos coa final de bandeiras femenina e masculina. Volvemos agora, non se vayan.
Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de Padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar.
A motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo de acordar. Déxate levar polo natural, algo que che pide volverte a topar. Bueno, pois volvemos dende Coruña xa co chamamento das finais da proba de bandeiras, tanto femenina como masculina. Non son as 12:52. Día espectacular, día espléndido, día bonito. Aquí na Coruña. Cando me están enviando por WhatsApp, pois algo que non sabemos o que é, dime aquí Cabarcos, non vou a descifrarlo porque non teño ni idea, así que o que sí lle podo comentar, lembren, web fesga.es, resultados prácticamente a tempo real. Bueno, non sei se temos aí. Bueno, únese máis mundialistas. Javi Hernández va moi duro, mayonesas del Arteixo, Isto debe ser así unha jerga un pouco que falan ali. Eles enténdeno. Veo top 3 Arteixo, di Lara Torreiro, que tamén levou algunha medalliña hoxe. Bueno, eu creo que é momento, igual o deixo para a tarde, o tema do calendario, o tema do debate. Seguimos tendo por aquí a deportistas que nos están comentando, vedes aí un montón de comentarios. Pois igual podemos introducir iso mentras comeza a final de bandeiras, que ahora escoitamos a Verónica que di que cando queirades, que todo listo. Van ir as dúas finais a vez, tanto a femenina como a masculina. Eu, sí, pediría na medida do posible pois que me foran trasladando as finais. Sabemos que se van acercando a súa posición os deportistas da final masculina. Imos ter agora un crack, un MVP nos micros. Indo por riba Riquiño, Juapiño, onde miña nai. Bo rapaz, tenas todas, pon algo por aquí. Ele é Juapiño, é Riquiño, sempre sorrí. Gaña bastante, sigo dándolle pistas aí. Ten un irmán un pouco máis petardo. Isto, cando nos escoite de irmán, aí xa nos mata. Que máis? Está nun club dos máis laureados de Galicia. Que máis? Non acerta ninguén ainda no chat. É da categoría junior. Bueno, xa é moita pista. Xa é moita pista de Nuestro Señor. Quedou segundo hoxe en esquí. Absoluto. Cun final espectacular. Ele é Brais Pensado Alberti. Bos días, Brais. Como estás? Hola, moi boas. Que? Bandeiras ben? Sí, fenomenal. Nada. Pero ben, levantácheste. Por menos levanteime. Corriches, a ver, todo non se pode ter na vida. Non pode ser un crack, como decía, que guapo, rico, bon xogador, non podes ter todo. Claro. Quer decir, pero... Hai que deixar por resto. Pero a pregunta é, por que te metiches en bandeiras? Por apuntarme a todo. Fixen todo, apunteime a todo no junior tamén, pero dime de baixa tamén de bandeiras. Deixeste de baixa, non? Fixen o mismo, levantarme. Bueno, pois vamos comentar aquí xuntos a final da categoría feminina. Primeira bandeira queda Aroa. Aroa vai na coller, sí? Sí. É quen queda sin bandeira aí? Vamos a ver.
Vamos a ver quen queda sen bandeira. Marta. Marta Lasarte. Sí. Marta Lasarte, sí. Marta Lasarte. Eliminaron unha, non? Marta eliminada da final feminina. Vamos ca masculina. Eu creo que o Sisca volve a meter 4, non? Kevin está aí. Por suposto Samu. Noah. Agrelo. Colferei non o vexo. Entrou o Colferei na final? Ah, sí. Colfe, entón 5. 5 do Sisca. 3 mínimo tamén do Arteixo. 4 vexo do Arteixo. Eu vexo aquí 5. Tamén, 2, 3, 4, 5, mi madriña querida. Polo medio, un do CNS, un do Sapo. Buah, Montes, Pois ollo que Montes e Agrelo peleando aí por unha bandeira. Xa na primeira ronda, queda fora Roi Loureiro. Pois un dos especialistas nesta prova. Olliño, porque queda fora Roi Loureiro na categoría masculina. Vamos á categoría femenina mentras, por certo, teñamos aquí uns comentaristas de moito nivel no YouTube. Sabes quen estaba comentando? Mario Generés, Marco Plazuelo e Raúl Marek, que estaban aí relaxándose de fin de semana e estiveron comentando, ahora non sei se foron a coller un café. Anda mirando o campeonato coruñés. Cuidado, Marco di, como sigas hablando en gallego, me saco el B2 de gallego. Qué grande, Marco. ¿Qué lle queres decir a Marco? Nada, pois bastas que sacar o B2 porque aquí... aquí cóstanos os dous un pouco, Aí cóstanos os dous un pouco. Marco Plazuelo, por certo, Mario dixo que lle gustaría que ganase Montes na categoría masculina. Cuidado. Pero ten difícil. Pode ser. Hai moitos teñen moitas papeletas. Estás dicindo que pode ser e estás dicindo que a cabeza que non tanto, que cuidado. Poden pasar moitas cousas hoxe aquí. Bueno, mentras na categoría femenina, na que eu penso, Brais, que Paula Amado é unha das grandes favoritas, sin lugar a dúbida, ou a gran favorita, está aí no medio con esa malla negra, pero tamén corre moito Lasarte, tamén corre moito aquí Aroa, que vimos agora nesta parte da pantalla, queda fora Aroa Sequeiro do Sisca, sí. Eu creo que pode estar entre Paula Amado e Aroa do Vila García. Sí. Aroa sempre correu moito. Pois temos aquí a final, que nos axuda moito, moitas gracias. Vale. Dille a Brais que non corra tanto, el pata el agua, di Mario. Estes son uns faltóns, Estes son uns faltóns. Si us plau, sabes que eu teño casi un B2 en catalán, en valenciano, sí. Podrían parlar. Podrían parlar, el teu amic, el Lugo. Sí. Eu teño bastante catalán. De feito, este ano en Castellón vou falar un pouco valenciano ali. Bueno. Vou chuzar un pouco tal, 12 horas de retransmisión ao día, como se... Unha retransmisión trilingüe. Trilingüe. Fáltame un pouco euskera. Un pouco máis de esquerricasco, pero... trilingüe, claro, en español, sí. En español, galego e catalán, sí, sin fallo. Sí. Ti non periches o catalán, non? Eu? Ti falas en casa en catalán? Sí. Falades na familia en Razo en catalán? Sí, así Pero como é eso vivir ali no medio de Razo e falar catalán? Bueno, diferente. Diferente, o que se fai notar. Sí, non, ali a xente coñecevos ben, non, en Razo. Sí. Por certo, quedou eliminada aquí na final femenina Aroa. Marta tamén. E antes Marta, non? Marta Lasarte. Sí. Está Irene. Irene, ollo, tamén Irene, eu metería tamén no top 4, top 5 e a Carmen Montes, que tamén corre moito. Carmen é a junior, non? E Claudia é juvenil. Pode ser Jimena tamén, que foi... Jimena, correcto. Top 1 en Gañou. junior. Sí. Dice Mario Rubén, Castellón tienes que comentar en valencià, pero claro. Raúl Marek dice, caution, nene, que aquí van apretados ya. Marco di, seguimos confiando en Kenichi Montes. Sí, señor. Kenichi Nutrigrain Montes. Bueno, a ver si podemos recuperar la vista de dron para esta final. Non sei en que parte está Montes agora. Ti está lo vendo, está a cara a zona de abaixo, non o vexo. Casi vemos mellor levantando a cabeza que desde a tele.
Está entre Sapo Está aquí no medio, está aquí no medio. Sí, ahora vémoslo, sí. Ese cuerpo inconfundible. Controlando. Sí. Mi madriña Samu, Samu Quintela está rápido. Sobrado. Sí. Luis Negreira. Queda fora Luis Negreira. Queda fora. Díxeno antes, estes preguntaron, fixemos unha aposta aquí en directo, o Plazuelo, que, por certo, terceiro do mundo, que non é broma o tío, eles apostan por Kenichi, eu dixenlle, vemos o Luis Negreira eliminado, o bo de Luis do Sal, eu dixenlle que vin a Samu Quintela rapidete, Sí, están dando, E agora acabamos de ver que se cruzou media pista. Entendo que aquí, Brais, comentades tanto o equipo femenino como masculino un pouco de traballar un pouco en equipo na medida do posible, non? É o mellor ao final, saber que cantos máis puntos ao final vai che facer ganar o campeonato. Si consigues chegar á final con 4 ou 5, despois sabes de que pé coxean e podes Correcto. ir sacando cousas. Aquí queda eliminada, non o puiden ver, sí que bien moi fácil de Nova Aroa. Eliminada. ¿Quién está sin bandera? ¿Quién está sin bandera? No me digas que puxeron as bandeiras. No, sí, dorsal 152. Estou vendo. Non, 152 non, 130. Ai, Aroa, quedou eliminada Aroa. Aí vai. Pois isto é sorpresa, Ui. Está aí. Parece que o hombro. Ten algún problema, sí, pois Aroa vai facer o Ocean, Bueno, a ver se recupera para Ocean porque... Sí, a ver, que non sexa nada, a ver xa se lesionou antes Celia. Aquí din, bueno Brais, Marco Plazuelo, bueno Brais, o sea que es bueno. Quero decir eso, porque estes tamén a veces como son así, falan raro tamén a veces estos, non? Bueno, cada un ten as súas maneiras. Vale, era unha pregunta, espera. Di Mario, espera, vamos a pedir a José que está sonando, todo o que está dicindo está entrando en directo por si queredes comentarlo aquí. Vale, non está falando de cousas serias. Mario di, mi porra sigue con Mesejo. Brais non di nada. Brais pon cara de... Teño visto a Mesejo mellor outros anos, non? Iba a decir eso. Hai xente moi potente, ao final Mesejo é o seu primeiro ano, está moi forte, fixo un bo sprint onte, pero... Bueno, a pasada foi subcampeón absoluto, non? Sí, no, campeón. No, absoluto foi Mario. Foi Mario. Sí, foi subcampeón. Cuéntanos, di Marco, ¿cómo te ves para el de España? Xa cho digo eu, Marco. Tremendo. Moi esta bandeira. Oye, Colferai, Queda unha libre. E colle... Mazando... Nicolás Blanco. Sí, e mazando Iker e... non sei quen era dosada, os 70, Polanco. Sí. Iso foi empate ou que? Parece que sí. A ver si... Como me gustan os empates, Estou vendo rápido. Bueno, Colferai como corre tanto? Dimo aquí que non escoita como corre tanto. Eu creo que... o que dan de comer. Que come Colferai? Mira pa aí. Sí, antes fixo moi bo sprint. Sí, home, campeón de Europa Junior de sprint. Está claro. Que se dice pronto, Sí. Bueno, ti dis que te ves ben po de España. Bueno, ben, pero hai que saber que hai xente moi potente, sobre todo 2007 e 2008 hai xente que apreta moito. E bueno, sabemos como funciona Castellón. Sí. Vai facer un calor terrible. Como sempre. Terrible. Vai estar a agua máis quente que o caldo que che fai a tua abuela. Sí. Bueno, eso se queda difícil, pero... Sí, tamén, cuidado. Sí, cuidado. Co caldo... Co caldo da tua abuela, cuidado. Sí, palabras maiores. Pido perdón. Sí. Pido perdón porque son palabras maiores o que vamos a decir aquí. Sí. Máis quente que aquí, seguro. Cuidado, home, sí. Di Plazuelo que é fan de Colferai. Quen non? Quen non é fan? Quen non é fan de Colferai? Do capitán do Sisca, non? Claro. Estás peleando a clasificación xeral entonces, neste campeonato? Hai... O Salvar está potente, está dándolle bastante duro. Sí. O Vila García está apretando. Sí. E ollo o Pontevedra, o Sapo. O Sapo, pero bueno... Que está facendo boas postas. Sí, falta un poquinho máis de equipo femenino. Bueno, pero vamos a ver ahora no Ocean pola tarde. Correcto. Que poden
poden salir cousas de onde nas hai. O ano pasado o campeón galego absoluto fostes... Nos, Vos, Sisca. sí, o Sisca. Bueno, con mérito, porque o Salvar ten un equipo que mete pánico. Di Sí. Plazuelo, por certo, vostedes, o resto dos centros de persoas que nos están vendo que está escribindo Marco Plazuelo. Si buscan en Google ou en Wikipedia, van a flipar, Sí. Porque Buscade. este tío quizáis é o socorrista máis completo agora A mesmo nivel, de España, sí. Porque é bo na piscina, é demasiado bo na praia. Fáltame ver a Plazuelo con esquí. Ahí lo dejo. Esperemos. Ahí lo dejo. Me ha dicho que habrá olas de 2,5. Sí, eso va a ser na carpa, Marco. As olas de 2,5, ainda que, bueno, ano pasado en Castellón hubo algo, Hubo algo, sí. O mellor día de ondas foi o último día de cadete, pero despois algo movíase. Algo, pero non era unha cousa tampouco terrible. Desempate entre Iker e Polanco. Iker. Eliminado Iker Pazos 12 nesa estrada. Aí, bueno, pois boa participación de Iker nese campeonato. Iker tamén fixo un grandísimo campeonato junior. Iker Gómez Pazos. Bueno, pois seguimos. Quedan menos bandeiras na categoría femenina. Mandoume un textazo antes brutal Rino que vou ler despois. Con todo o cariño do mundo, pero mandou un texto de debate para debatir que onte pasou en bandeiras que hubo unha descalificación do Sisca, pode ser. De chicas. Eu non o vi, non o puiden ver, xa pido perdón, pero hubo unha descalificación da segunda clasificada. É dicir, quedou segunda. Sí. Aí me pon un testazo que despois vamos a ler. Mentras seguimos con esta final, recorden, todas tumbadas, cos pés xuntos, e no momento que digan a sus puestos, teñen que levantar a cabeza, teñen que achegar. O mentón agora, salida rapidísima de Lasarte, Lasarte é unha das favoritas, sin lugar a duda, creo que xa estivo outro día na Copa en Santander, facendo un bo posto, sí. Incluso, bueno, a mirar, creo. Sin bandeira, sí. Quen? Teixo... Antía, pode ser? Pode ser. Sí. Sí, creo que... No, Antía non, Ariana. No, non é Ariana. Ariana no, quieto. Ahora yo digo, Das Marcos sigue poniendo cousas aí. Qué maravilla, contar con... Iso é absoluto. Sí, nada. Sí, estou mirando aquí. Sí. Uxía Regueira. Sí. Uxía Regueira era. E seguimos ca final masculina. Temos o dron? Compis? Non. Aínda non. Bueno, creo que escoitaron ese non de Claro de Menchu. Que manda aquí en Menchu, sabes, Brais? Aquí manda Menchu. Pero a ver se recuperamos para as últimas bandeiras, que vai ser moi espectacular. A ver se para aí a... Venga, vamos... Top 3. Sí, vamos co top 3 masculino. Eu saco xa ahora mismamente a porra, déxame esta bandeira. Pero Quintela, Mesejo e Montes. Factible, non? Pode ser unha boa. Sí. E Colferai quedando quinto, cuarto ou quinto por aí. Sí. Seguimos na final masculina. Buah, que fácil os dos Sisca, mi madriña. Eu creo que habería que ter en conta a Nicolás Blanco, 2007. Sí, do Salvar. Entrando moi rápido as bandeiras. Quen quedou sen bandeira? Ah, empate. Un empate. No, a Quintela parece... No, Kevin Payas con Samuel Dosil. Con Samu Dosil. Sí. É que estes dous a corren moito. Imagínense o nivel desta final, porque estes dous corren a Dios. Para que estes empaten, ten que haber un nivel moi alto. Iria de Laracha, buena promesa en arena. Correcto, Iria Barreiro, ano pasado campeona de España, categoría juvenil, tamén está por aí. Pois sí, en femenino, entre Iria, Paula e Irene, eu ese top 3 firmaría, se tivera que apostarme algo, que me estou apostando aquí todo a auga que vou beber en Castellón, Brais, que mira que vou beber auga en Castellón, toda a auga que vou beber, vou apostarme con Raúl, Mario e Marco. Así que, pues seguramente vaya sin carteira, xa non vai facer falta.
¿verdad? Iria, por certo, Iria, sí señor. Vamos a ver primeiro a repetición, este desempate entre Dosil e Pallas Cebral. Dosil que eu creo que ainda é 2009. 2009 ou 2010. 2010, Samu Dosil, non? Sí, 2010. Juvenil de primeiro. E Kevin é junior. Junior de primeiro, Junior de primeiro. 2008. Correcto. Bueno, nunha final absoluta. Moito mérito estar aquí xa. Sí. Evidentemente, bueno, Kevin medallista este fin de semana. Dosil tamén, bueno, ano pasado lembro de un campeonato brutal no Ézaro. Sí. Pola súa parte, deixame ver unha cousa aquí, porque non me acordo os seus resultados nas bandeiras de onte. A ver. Moi rápido Kevin, Sí, pero mira, Samu por debaixo. Samu fora. No. Samu saiu un pelín máis lento, sábeo. Bueno, pois ata aquí chega a participación de o chat está se volvendo, bueno, ben, gústame, mira. Pide Raúl, pide seriedade a Marco Plazuelo, que é un tío serio, parécenos, ¿no? Sí. Pero creo que en instancias cortas despois es un cachondo, ¿no? Sí. De repente aparece Manu Regueiro, o pobre que estivo aquí chupando antes de todo o streaming el soliño, e di, opa, ¿dónde estaban todos estos comentarios el viernes e ayer? Pobre. Manu, esta xente traballaba, xa sabes. Sobre todo Raúl, que é un tío que traballa moito. Sí, onte tuveron chollo. Tuveron chollo, sí. Sobre todo onte a tarde, Raúl e tal, sí. A noite imagínome que tuveron traballo e non podían estar. Estou buscando os resultados de bandeiras do campeonato, pero foron as últimas. Aquí teño. Samu Dosil era prata na categoría xuvenil masculina, ganaba Andrés, curioso tamén, Andrés moi rápido, pero bueno, aí sí que... Andrés foi o mismo podio que onte. Sí. Nico Blanco, falabas ti moi antes de Nico Blanco, ollo con Nico na final masculina, era campeón junior. Roy Loureiro, que quedou eliminado na primeira bandeira hoxe, era su campeón, e Pedro Costa, que está dado de baixa, non existiu algunha lesión, sabes algo de Pedro? Dixo que ten cargadas as pernas. Onte non puido facer a tabla absoluta, non quixo salir. E hoxe tamén se deu de baixa de Castro. E deuse de baixa do Ocean tamén, e do esquí. Pero vai a campeonato junior, fixo un moi bo MVP. campeonato. É moi polivalente, sabe de todo. Iso que se pide tamén nunha selección galega, non? Quizáis, non? En a española, sí. Correcto. Unha selección española que, polo que sabemos tamén... Sí, dalle, ahora seguimos comentando. Favoritas aí sen problemas. Fora, Arteixo, parece... Non vexo desde aquí. 102. Sí. E Laura Pose. Laura Pose. Pero tamén meteu aquí 4 deportistas o Arteixo, Sí. Estos son puntos, Brais. Que suma todo, importantes. Estos son puntiños. Bueno, na categoría masculina quedan 3, 6, 9, 12, 14 aínda nesta final, na que en breve teremos ese dron magnífico. Por certo, Telman pedime unha entrevista antes e depois non ven. Telman, que? Que facemos con el? Dá moitas voltas. Que facemos con el? Nada, hai querelo así, non? É así, é o que hai. Ti querelo, non? Igualmente, non che queda outra tampouco. Non me queda outra. Non te queda outra. Bueno, por certo, falando todo un pouco, que estamos falando con Brais mentre seguimos nesta final. Vamos a esperar un segundo. Saída... ¡Guau! ¡Montes! Uy, Pedro. Montes está en serio. Pedro. No te creo. Sí. Ai, vai. Mesejo fora. Pedro Mesejo fora. Tomou unha decisión mala. Non creo. Quixo ir sí. Temos repetición, compis, desto, non? Sí, tomou unha decisión mala porque foi a pelear con
Eu creo que tiña dúas bandeiras libres. Sí, eu creo que foron Montes, Nicolás Blanco e Pedro a pola mesma. Sí. Bueno, pois isto pode pasar. O subcampeón de España que queda eliminado a primeras de Sí. cambio nesta final. Ollo, porque isto cambia todo, Isto cambia todo. ¿Cómo jugaron Di Marco? Sí, señor. Está vendo Leria aquí nesta final masculina e femenina. Raúl di que necesitamos vista de dron. Sí, ahora ten que arrancar o dron en breve. Cando queden 12, vale. Vale. Imos ter o dron cando queden 12. Mario, xa que estás por aí, coméntanos. Mario Marco. Ti tamén sabes disto, Brais. Canto lle damos aquí de importancia cando quedan xa menos bandeiras a levantarse por un lado, levantarse por outro, ou hai xente que lle dá igual que se levanta por os dous? Pouca xente vi, non? Pouca xente hai que se levanten polos dous da mesma maneira, igual de rápido. Eu creo que tamén influe, depende a xente que teñas do lado do outro. Ao final, se sales para o lado esquerdo, Correcto. estás á esquerda, non vas ter a nadie, pero vas correr máis distancia porque tens que dar toda a volta. Efectivamente, que iso parece unha tontería, igual vostedes din, no, que tontería esa, no, de tontería nada. El escuadrón Arteixo ha jugado bien, di Raúl, efectivamente, Sí. están correndo en equipo porque se están xogando ademais, por suposto, das medallas, están se xogando a Moitos puntos, clasificación. Sí. Que eu aquí sí que esta baixa de Pedro Mesejo, ollo, Pode ser importante porque, bueno, está quedando xente moi potente do Arteixo, Sisca, algún solto do a Estrada, Sapo. Sí. Pero especialmente Arteixo e Sisca, Sí. digamos. Di Mario, moi ben, Di Mario Ginerés, recorden, doble campeón de España, actualmente campeón de España de bandeiras, no vale la pena, Rubén, hay que potenciar tu lado. Evidentemente tamén di, si sales bien, no existe el lado malo. Bueno, home, claro. Evidentemente todo se entrena, Brais, Claro. non? Esta xente entrena Sí, todos os sí. anos. A mí parece moi curioso que fan, por exemplo, no club de Mario, no Leucante, club de referencia que hai que ter moi en conta. Sí. Campeóns de España, o ano pasado absolutos. Este ano penso que tamén o teñen, Pode ser, teñen un interesante para ser campeón de España de novo. moi bo equipo en todo, é individual, hai nos que ter en conta. Di Raúl, queremos ver un Arteixo Leucante. Non sei se Arteixo vai levar a todo mundo, ti sabes? Non estou moi informado, pero eu creo que algún bandeirista bo van levar, sobre todo Nicolás Blanco. Nico Blanco vai, non? Río Bo, que xa teñen o seu campeonato junior os días de antes, eu creo que Correcto. xa van quedar ali. Incluindo a Montes, Martín Mañana, que van Sí. eu creo que van ir igualmente. Pois seguimos vendo a final femenina. Ui, Hai empate aí? no, queda queda fora Claudia Montes. Claudia. No, outra maneira tamén. Claudia Montes, sí. Sí. Está lo vendo. Está apuntando, sí. Claudia Montes quedou fora. Bueno, pois a pequena dos Montes, non? Sí. Juvenil, Claudia, aquí está a final carísima tamén, está esta final carísima. Aí vemos esa imaxe. Esto de Claudia marcha cabreada, sí. Sí, cabreada. Claudia tiña a idea de quedar unhas Sí. unhas bandeiras máis. Tiña posibilidade. Sí. Non lle saliu moi ben, me parece, as bandeiras do junior. E aquí do juvenil. fíxense, sí, 3 do Sisca na parte esquerda da pantalla xuntos, nunha esquina, esquinando a un do Arteixo. E dous xuntos no medio. Uf, está fatal o do Sisca ahora mismo, non? 5 para... 4 do Arteixo, Sí, un do CNS, Sapo e Sasa. sí, tremendo. Aquí crees que o sea, hai traballo de equipo aquí tamén? Ou cada un que se busque la vida? Porque ollo, Depende quen teñas do lado, me parece. E non sei quen é o da esquerda de todo. Do Arteixo. Eu- Uf. Mira, que equipazo, traballo de equipo e queda fora o do Arteixo. Me non está vendo. Bueno, non veo, Dios mío. Tiña bandeira detrás del, tiña media Coruña. Vamos a ver quen é, non vexo ben quen Parece é. que se fixo da... Ai, Martín Viña. Martín, sí. Sí. Bueno, que non sexa nada Martín.
Aí dille Noa que xogada, porque, lóxicamente, decíamoslo, os tres do Sisca iban a intentar eliminar a un do Arteixo por motivos obvios. Tiñan a un de lado e... O que pasa é que quedou unha bandeira aí, o Martín quedouse dolorido, tiña bandeira atrás, Tiñan atrás xusto... tiña alguén a 100 personas explicándolle a bandeira, pero bueno, non estaba para iso. Se ha puesto delante para que no vea la bandera, di Marco. Hombre, non diría que no. No, creo que no. Creo que no, pero... Vaya santa barbaridade, di Mario Ginerés. O Sapo recorreu media playa para coller a bandeira, casi chega a Santiago para coller outra playa. Marco, aquí hai nivel, Mario. Sigo dicindo que para ano teñen que vir. Sí. Este fin de semana aquí a aumentar o nivel, pero a disfrutar. Marco, no somos nada al lado de esto. Historia. Di Mario. Bueno, pues, por certo, coméntenos aí o que queiran, añádanse a este chat activo que temos ahora. Mientras seguimos vendo ahora na vista de dron a final femenina. Paula en cabeza. Sí, queda sen bandeira outra do Arteixo. Arteixo, sí. Ollo, porque van 3. Sí, xa van 3 seguidas Brais. do Arteixo. A Creo... ver... Non vin quen era. 104 é... Jimena. No, me parece... ¿No? Jimena tiña bandeira? Sí, quedou fora... No, pues... Eu creo que Jimena, 85. 85, vale, quieto. No, Uxía, era Uxía. Ahora era Uxía. Pois entón antes tiña que ser... Sería Laura Verdes. Laura Verdes, entón, sí. Laura Verdes, sí. En todo caso, eliminadas varias deportistas do Arteixo, seguimos pensando en clasificación. Raúl di que Australia tiene envidia a la picardía gallega. E o pulpo tamén. Raúl que soña co pulpo desde que veo a Galicia, desde que veo o trofeo do Umia. Ti este ano virás ao trofeo do Umia, o que? A nadar un pouco, home. Depende, teño que mirar como me cuadre, porque... Perdona! Que boas bandeiras! Gabriel colleu bandeira. Don Gabriel Rodríguez Colferai. Sí, quedou fora Iago Lagos, me parece. Iago, sí. Iago Lagos, que bueno, que peleou, 2009. Ollo que empeza a ver o rebañeo. Empezamos a traballar no tema do rebañeo, Brais. Rebañeo, dícese de la persona que al no ser suficientemente rápida, si es inteligente, tiene suerte y rebañea las banderas que haya. Ollo con rebañeo. Raúl soña con volver a ese trofeo. Javi Rey, dinos muy bien, Yago del Sapo, concentrado hasta el final y casi vuelve a hacer. Efectivamente, sí señor. Muy buen campeonato de Yago. Dorsal 43, Yago Lagos do Sapo. Bravo. Seguimos que a final femenina, 3, 6, 9, 11 bandeiras. Dron activado. Ahí vemos ese Verónica que ya está comentando a Sisca, creo. Sisca. Sí, Sisca. A Raquel. Raquel, ¿no? Dicíndolle que ten que poñer, digamos, os brazos xuntos. Aí sempre hai un pouco de picardía, non? Isto sabe ben tamén Plazuelo e Mario, pero bueno, teoría, fíxate, porque hai deportistas que teñen os brazos metidos un pouco máis para dentro, vemos na parte esquerda, na parte dereita vemos que os teñen máis adiantados. Ahora bueno, parece que se colocan mellor. Ahora sí, listo, Ollo nas calles centrais, fíxate ese gorro do Sada, Irene Lasarte, fíxense ese gorro azul claro e azul escuro. Vai a sair rapidísima. Cabezas abaixo, saída a esta final. A ver. Cuidado aí no medio que se poden complicar a vida. Queda fora Irene. Sí. No. Sí. Era pues, Paula que estaba... Era Paula. Esto es sorpresa, Sí, queda fora Isto é sorpresa. Paula creo que xa iba por eso, intentar eliminar as boas. Aí, a ver se podemos ter a repetición, porfa, compis. Un segundo. Esta repetición, porque quero ver que lle pasou exactamente a Irene Lasarte. A ver se podemos ver un momentiño esa repetición.
Gritos de no Irene no chat. Era favorita para Marco Plazuelo. A ver, esta saída, esta repetición. Pues mira, fíxate. Crúzanse a 2 al bar. Claro, pelea con Raquel. É que Irene tomou unha decisión malísima, fíxense, mira, tiña 3 bandeiras, Irene do medio, gorro azul claro. Quixo pelear pola bandeira con Raquel. No, con Paula. Con Paula, Raquel está aquí. Sí, correcto. Buah, qué bonito. Bueno, pois aí temos a repetición, por certo. Sí, estas repeticións tamén a teremos no Campeonato de España, chicos. Calidad na retransmisión. Kevin fora. Kevin Pallas fora. Sí. Saliu lento ahora, Kevin. Bueno, lento. Menos rápido que os demais, vamos a decirlo. Kevin Pallas, ata aquí remata a súa participación no campeonato galego. Sí, crack. Crack. Irmán maior de outro crack tamén. Tamén crack. Pallas. Un elemento. Un elemento. Por certo, impresionante Xaila, cadete plexanto caelte galega, di Rubén. Efectivamente, o Laracha mantén a 2 cracks, Na parte esquerda Xaila e na dereita Iria, con esas mallas de color gris, gorro amarelo e negro, gorro novo do Laracha, gorro espectacular tamén. Me están enviando whatsapps, eu vou intentar. Aquí estamos vendo a Montes. Teño un mensaxe tamén de Javi Carballo, que é un dos jefazos ahora, hai que atendelo. Os WhatsApp dos jefes hai que atendelo, nada. Di que tiña gana de estar aquí en Bandeiras. Pero estivo onte tamén nesa asamblea en Madrid. Xa falaremos depois do campeonato, xa falaremos. A ti gustache, creo, o que hai novo. A ti vaiche. Sí. Vamos a ver. Seguimos vendo, recorden, 1:27 da tarde. Coruña, 25 grados, Praia do Orzán, Campeonato Galego. Do mellor que poden ver agora vostedes en toda España. Sí. Siguen traballando. Queda fora. Salvar tamén. Sí, sigue traballando cruzamentos. Paula. Xogando, Paula, Paula Amado, xogando. Eu creo que top 1 pode estar entre Jimena e Paula, porque están indo a par. E queda fora Laura Pose. Non, Z1, non era? Sí, no, pero igual me equivoquei antes. Laura Verdes. Laura Verdes, perdón, Laura Verdes. Non vexo nada xa. Necesito un refresco. Eva Feijó, revelación. ¿Cómo están estos chavales, ¿Cómo lle gusta o deporte a estos chavales? ¿Cómo lle gusta o Salvamento? Bueno, final masculina, seguimos. 2-2 Isca. Colferai, que lle pasa a Colferai? Que lle pasa aí? Vai jardar algo aí. Colferai, vai facer un plato, vai dar algo. A súa dereita creo que está Noa, non? O segundo. Noa. En Riobó, pode ser? No, Riobó non está. No, perdón, digo Riobó. Martín mañana. Mañana es lunes. Hai que ir traballar, ti non, verdad? Eu non. Ti vas a descansar mañán. Deportista do... neste caso do CNS, que ten que ser... Ahora lle decimos... Uf, como corren aquí xa. Parece que vai por detrás, colle bandeira, e queda sin... Queda fora... Polanco. Sí. O bo de Polanco. Pablo Polanco, 2007, Sada. Vamos a ir aquí eliminando tamén. Se te parece, mira, temos aquí unha lista de tal. Estamos, aquí non nos fomos, estamos eliminando aquí deportistas das series que nos quedan para poder contarlle mellor. Colferai nos hace soñar. Buah, hasta me acabo de emocionar. Sí. Colferai soña cun top 5. Eu creo que sí, pode estar aí. Lara non está este fin de semana. Imagíname que está noutra competición, non puido vir. Sei que está entrenando, pero non sei, algo pasou. Logo preguntamos, está en el Noja, di Mario que está cachondo, pero está simpático. Podría competir aquí, porque campeonato Open, pero non veu. Sí. Por suposto que se estivera sería
quizá esa gran favorita, Fora Raquel. Raquel Suárez, juvenil, non? Sí. Pois ata aquí chega a súa participación. Ollo, porque seguimos pensando en puntuación. De feito, vou a pedirlle cando rematen bandeiras a clasificación xeral a Dani Vila para irlles contando. Colferai, onde está Colferai? Fainos soñar moito Colferai. Parece que vai ir entre o Salvar e o CNS. Aquí Aí o temos, segundo da esquerda. Vai facer outro burato milenario que fai o bo de Gabri Rodríguez. Colferai, 4 do Sisca aínda, 3 do Arteixo e 1 do CNS. Sí. Que vemos quen é. Aquí xa sabe Dios, Brais, non? Como decimos aquí. A partir de ahora pode pasar calquer cousa. Calquer cousa. Pero bueno, aquí parece que os dos de Salvar están entre Samuel Quintela e Javier Agrelo. Sí. Así que vamos a ver ahora. Sí, pois vai ter unha maneira libre CNS e queda fora, atención. Atención. Pois penso que sí. Agrelo e Nico Blanco. E Nico Blanco, son 92. Pois isto é sorpresa tamén. Un dos favoritos. Nico Blanco queda fora. Podemos ver esa repetición, compis, porque quero ver o que fixo Javier Agrelo para enseñarlo aos peques, como di outro, como hai que eliminar a alguén. Fíjense, metan repetición, compis, e vamos a ver, fíjense na parte dereita da pantalla. Vamos ao diño, fíjense, Agrelo, como se mete, como lle mete o corpo, non vou decir que desplaza un pouquiño, porque non podemos decirlo, pero aí... No, di aquí os árbitros que non pasou nada, mira, aquí, Agrelo, nesta parte dereita, mete corpo, non desplaza, porque Agrelo con ese corpo que ten, xa solo con metercho, estás perdido. Bueno, gracias por esa repetición. Vamos á categoría femenina. Alguén dos que están... No, Vila García, non? Queda Xulia. Xulia Alcaide, dorsal 145. Boa participación tamén aquí para a Vila Garciana. Bueno. Ahora, a partir de aquí, ¿qué? Ti que dirías desto? Son colegas teus todos, me podes apostar. Pode pasar o que... Calquer cousa. Sí, pero parece que en cabeza están indo Quintela Maior, Samuel, Montes. Ollo que din que hai que tirar de bar. Hai que tirar de bar, di Plazuelo no chat, porque esta man se pone calentito. Sui Montes, di Generés, más caliente que la cola de Charmander, la final, di Raúl Marek. La respuesta de Raúl me la sé. Los del bar están tomándose un refresco. Está bueno, chiringuito. Bueno, qué guay estos aquí comentando, estos tres. Por certo, Raúl Marek, bueno, ten máis palmarés que tal. Deixa de ver porque está pelexando durísimo por unha bandeira entre... Sí. Queda fora ahora, sí, era Manu González Carballal, do CNS Estrada. Boa participación tamén para Manu. E ollo porque siga vendo tema Sisca Arteixo, Sí, siga vendo tema. Ahora é todo Sisca Arteixo, ahora vai empezar a influir máis porque non se mete ningún de outro equipo, así que... Pois final entre Sisca e Arteixo, puntos tamén, aparte evidentemente das medallas, puntos en xogo. E aquí, na categoría femenina temos todavía a unha deportista a dúas do Arteixo nas digamos nas zonas exteriores, tamén unha do Sisca, unha do Salvour, dúas do Laracha agora. Aí Xaila e Iria que están xuntas. Ollo a puntuación do Laracha que vai ter moitos puntos seguramente. No, perdón, ainda hai 3 do Arteixo, do Arteixo, sí, hai 3. Jimena, Carmen e Ariadna. Ariadna, sí. Pois ollo, está Eva Feijó. Sí. Que aquí tamén ten
Aquí tamén ten fans, no chat. Que bueno Colferai, di Raúl Marek. Grita, Colferai vaya tapado, ve si lle ven a Colferai, Sí, a ver... Queda fora Carmen Montes. Carmen Montes. Sí. Pois aquí... Carmen Montes a Junior. Do Salvar. E agora sí, fíxense, 6 4 do Isca xuntos. Colferai de dereita a esquerda, Colferai, Agrelo, Noa e Samu, irmáns Alcines. Sí. E a súa esquerda Montes, ese corpo inconfundible, ese maromo de Sada. E Martín Mañana, que tamén corre bastante. Dime Marco Rubén, dile a Pablo Plazuelo que comente, que no habla. Pablo Plazuelo, outro crack. Moito crack aquí hoxe no chat. Isto mete medo. Está esto que arde. Cando son as 2:20 da tarde, imagínome que estos están tomando un refresco. Le pintan el camino de rosas a Eva. Di Raúl. Ojo que el Sisca momento difícil. Va a estar guapa esta carrera. Rafa Alejandro Marín Acosta Hoyo di, en Galicia si tienes el gorro rojo los árbitros son más permisivos. Comentario polémico. Tenemos aquí un árbitro detrás no Bar que dice saída masculina. Hoyo a pelexa. Uf, Montes que tira con todo el mundo. Sí, Montes va en serio, queda fuera Noa. No, Gabriel. No, Gabriel. Gabri, perdón. Sí. Era visto que Montes iba repetición, por favor. Sí. Era visto. Bueno, pues Colferai, sexto de Galicia, grande mito. Crack, mira esa repetición, fíxate en Alex Montes, o segundo da esquerda. Mira, mi madriña, aquí estou eu. Reaccionou rápido. Reaccionou Noa rápido e quitou a bandeira, que non foi a mellor saída de Gabriel, Non foi a mellor saída da historia de Gabriel. Aí na parte dereita, fíjate como vai mirando xa. Iba a intentar o rebañeo, pero aí Noa dixo, rebañeo no, que te veo. Bueno, se pone duro esto. Se pone duro. Di Raúl que do rebote no acabou pillando bandeira. Sí. Do rebote de Alex Montes. Vamos a final femenina. Só quedan 6. Shaila, Iria, Jimena, Ariadna, Eva e Paula. De esquerda a dereita, tremenda final. Chocou contra un transatlántico. Decía Marco Plazuelo, Mario Generés di que non ve máis. No, Marco, ahora quedó mellor. A ver. Vamos a ver esta pelexa. Mira como ya abre camiño Iria. Sí. Perdón, en este caso iría Shaila. Queda Ariadna Riobo. Quiero esa repetición, chicos, porque aí creo que tamén pasaron cousas. Bueno, están escuchando ustedes o árbitro que temos o árbitro de VAR xa. Temos moito nivel aquí, sí. No, hai VAR. Vai a ver outro un pouco. Dentro de media hora vai ver VAR. Ti non podes, Brais, ti nada esa tarde. Eu teño que... Mira, fíxate. Como na parte esquerda abre camiño Iria a Shaila. Deixe unha bandeira totalmente libre. Paula xogando, Sí. Paula xogando, querendo eliminar justamente o Arteixo. Eu creo que iba máis a por Eva. Me parece que iba máis a por Eva. Eu creo que sí. Pois eu penso que David, o vosso mister, está dicindo eliminade a todo o salvar posible por aquí. Tamén pode que ser. está xogando campeonato galego. Bueno, final masculina, quedan 5 bandeiras, está emocionantísimo. Estou con Brais pensado Alberti e con moita xente máis. Tamén aquí no streaming gallego moi top. Todo que hai top en Galicia, todo que hai en Galicia top. Quer decir, xa me estaba liando aí. Luis Rubén di, diría un espectáculo. Vamos a ver esta serie. Queda fora Arteixo. Sí. Queda fora mañana. Sí, Martín, top 5. Aí houve traballo de novo, chicos, houve traballo. Quero ver esta repetición porque aquí houve de novo traballo tremendo do Sisca para botar fora en este caso a un do Arteixo. Estos son moitos puntos, O Sisca aseguras aquí 20, 18, 16, 14. Pois asegúrase moitísimos puntos aquí o Club de Carballo. Fíxense,
Na parte dereita, como pelexa de novo, Sí, vemos era que Quintela, non? Os dos Quintelas van Ah. xuntanse para deixar atrás a Non lle deron posibilidade nesa saída. A mañana, que bueno, en todo caso, quinto de Galicia bo posto. E ahora seguimos ca final feminina. Vamos a ver ahora a imaxe de dron, mira como colocan aí. Bueno, colocan, pero volves a descolocar de novo Iria. Hoy digo Iria, perdón, Paula. De esquerda a dereita, Iria, Eva, Jimena. Non, perdón, Xaila. Iria parte dereita e Paula, Iria, tivo sorte. Ui, sí. Jimena. Xogou con lume ahora Paula Amado, o Sisca. Xogou con lume, queda fora Jimena. Bueno, campeonatazo de Jimena, Onte dominando na categoría junior. Vamos a ver esa repetición porque ahí pasou de todo. Montes Lobo solitario, di Mario ahora. Ojo que la final no va a ser con quienes pensamos, Enhorabuena a la Fesga, di Marco Plazuelo. Pois aí vemos esta repetición. Xogou con lume. Sí. Buf. Paula, porque lle quedou atrás a bandeira, fíxense. Quedoulle atrás a bandeira a Paula Amado. Que momento, brutal. Fíxate, Xaila pechou na parte esquerda a Eva, que estivo moi rápida, e colleu outra bandeira. Ollo cosal, Moi ben. Bueno, vamos a categoría masculina. Aquí quero ahora apostas no chat, rápido. Quen vai quedar cuarto? Pois está na parte esquerda, Samu Quintela. O segundo, pola esquerda, o seu irmán Noa Quintela. O terceiro, Alex Nutri-Grain Montes. E a dereita de todo, Javi Agrelo. Van a por Montes, imagínome. Entendo que sí. Pois sí, como cerran a Montes, queda Montes fora. Sí. Traballo de equipo. Como está Noa Quintela, brutal. Brutal. Sí. Que pena, Montes non é a mellor salida que tivo de todas. De feito, das máis lentas. Incluso no saliu moito mellor que normalmente. Buah, que brutal, Noa Quintela, que animalada. Vamos a ver esta repetición, porfa. Pide, se lle dan un segundo máis para a repetición, Sarvi, porfa, que nos den un segundo máis para ver as repeticións aos compañeros do equipo arbitral, porque isto está moi interesante. Danos un segundo, Vero, porque queremos ver a repetición, porque estivo super interesante. A ver se podemos verla. Sí, aí está a repetición. Fíxate que rápido sae, brutal, Noa co corpo que ten, como se mete a cerrar a Alex Montes, que non lle dan posibilidad ninguna. Sí. E fíxate aí, impresionante o traballo. Tamén Javi Agrelo na parte dereita, tamén Quedou fixo mesmo. Un pouco atrás, sí. pero conseguiu arrancar. Uf, impresionante. Aí parece que cae, parece que caiu. Case cae Agrelo, sí, literalmente. Montes tampouco pelexou demasiado aí, non? Non quixo loitar ao final. Non quixo meter, bueno, espectacular. Moi ben el chavalín de rojo que é Noa Quintela. E que estará tamén en Castellón, Marco, Sí. Mario, tomad nota. Moi bo sprint, terceiro tamén. Sí. Creo que vai ser o mismo que hoxe. Sí. Atención a esta bandeira de chocolate. Vamos a ver. Fácil, Paula. Vai quedar fora. Empate entre Iria e Eva. Iria tivo que sortear a Paula Amado, que pasou por diante. E ir a por Eva. Pero Iria sempre sorríe, encántame Iria, Iria sempre sorríe. A ver se podemos ver esta repetición, compis. Mira, fíxate, pechouselle Paula a Iria, tivo que cambiar de opinión na metade da proba e pelexaron aí. Emilio di que non houve nada máis que boas palabras aí, non? Emilio é o noso árbitro que está por aquí vendo tamén esa posibilidade, intentando comentar e axudar as compañeras. Outra cousa que estamos vendo aquí en Galicia, vamos Eva, Di Marco. Vamos ver a repetición antes. Vamos ver o desempate antes. Sí, non? Vale, pois volvemos a esa cámara feminina. Iria Barreiro, actual campeona de España. Aí está co Mr. Sergio Campos, que eu creo que lle está comentando algo a nivel de... A nivel técnico. No, está falando con Vero ahora. Que está dicindo, aí hubo máis que palabras. Pero bueno, Vero di que non. Animan tamén a Iria. Xaila de Laracha, escadete, madre mía. Eva, que se deje de nadar. Esta é su prueba, Di Mario. Era boa. Eva nada moito de Nuestro Señor. Nada. Fixo un bo nadar onte, me parece. Sí, moi fácil.
Sí. Bueno, Vamos a ver desempate ahora. Eva, recorden, categoría absoluta, Eva é senior, Iria é este ano ainda juvenil. Juvenil de de segundo ano. Sí, 2009. Safety car, ya no vale, cuidado. Di Raúl Marek. Caution, como diría o campeón de España, campeón de Europa, campeón de todo, don Raúl Marek, que está comentando aquí en directo con nos desde a casa. Espero que esté na casa, porque como esté no bar, mi madriña querida. Nos aquí con Brais, pensado. Fíxate a diferencia de altura, de corpo que hai, Sí. entre Iria a parte esquerda. Me parece que salen as dúas para o seu lado esquerdo, así que pode Sí. beneficiar a Iria. Sí. Sí. Efectivamente, Sí. rapidísima Iria, mete corpo, Iria, gaña Iria. Sí, Sí. señor. ¡Oh! Sí, ao Qué final, boa imaxe, sí, sí. Queda cuarta Eva Feijó. Eva, a campeona juvenil, Que Eva... metes en top 3. Sí, Eva quere pelear as bandeiras, imagíname que tamén en Castellón, pois para entrar nesa selección Seguramente, española. claro. Sí, sí. Evidentemente, con Eva siempre, di Raúl. Raúl teñe especial cariño a Eva. Especial cariño, coñécense a selección española, fixeron boas migas sempre. Bueno, final masculina, triplete para o Sisca. No medio, eu creo que o principal favorito, Sí, Samu Quintela, creo que pode ser. superlativo. Sí, o top 1 Samu. Pero se Noa, que está na parte esquerda, volo facer unha salida como de antes, ollo. E a dereita Agrelo, don Javi Agrelo, vamos a ver que tal. Isto é a final de bandeiras, señoras, señores. Agrelo que fai, volve a mover aí terra, volve a mover terra. Que ver. tensión, que están pensando neste momento aí? Eu creo que peta bastante o xa a area, non? Pode ser, Sí. Brais. Fai bastante calor. Deben ter as pernas xa bastante cargadas e rascadas da área. Impresionante. Eh, Impresionante. Favorito o do medio, Raúl. a ver. ¡Wow! ¡Qué rápido Noa de novo! Final. ¡Qué grandes! Doblete na casa, Doblete na casa. Bronce para Javi Agrelo, crack. Dorsal número 1. Esto vai quedar na casa dos Quintelas Alcines. Sí, esto Sí, señor. Pois... van a enmarcar. Quintela, que di que actual cuarto de España, efectivamente, ano pasado. Sí. Quedaba con esa medalla de chocolate Samu Quintela, sendo aínda, creo que junior, o ano pasado. O ano pasado era junior e cuarto absoluto. Pois este ano vai ter que decir, vai dicir moitas cousas. Mario, prepárate, Mario Jiménez, prepárate porque estes chavales corren e Noa está facendo unha final impresionante para ser juvenil. Sí, está facendo un campeonato impresionante. Junior. Junior, perdón, sí. Un campeonato impresionante onde deu no todo nas bandeiras e no sprint absoluto. Vamos a ver. Quintela Team. Bueno, vamos coas dúas últimas bandeiras femininas. Cando son as 2:10 da tarde. Di Raúl que son los Márquez de las banderas estos dos hermanos. Sí, señor. Bo exemplo. Está explicándolle Marga que teñan cuidado con esa posición que non vai a permitir, pois, botar para diante, digamos, as mans, non, Brais? Sí. Vamos a ver, porque... Team Noa Quintela é fan, Marco. Pois, eso vai ser despois. Agora, últimas dúas bandeiras da categoría femenina. Unha cadete no podio en absoluto histórico. Non é a primeira vez, pero efectivamente Xaila, moito mérito. Sí, estar aquí sendo cadete. E ademais Siria, que está indo un pouco por detrás, ahora está xusto no medio. Sí. Así que... Eu vouche dicir unha cousa. Vexo a Xaila posible gañadora. Cas salidas que vin antes. Salindo como está salindo, pode facer aí sombra a Paula. Mira, rime porque unha tal María Salcines dice viva la madre que os parió. A nai de Noa e de Samu, grande María. Cracks. Noraboa. E bueno, e pola pequena tamén, que outro día estive no Campeonato Levín tamén dando espectáculo. Tremenda familia
Quintela Salcines, enhorabuena tamén al Sapo di Teresa, enhorabuena, campeonatazo do Sapo, gran rendemento en praia. Buf, pola esquerda, Paula Amado, Sisca, no medio, Iria Barreiro, campeona de España juvenil, Laracha, de dereita Shaila Rodríguez, cadete. Shaila sale polo lado malo, penso. Creo que sí, salen as 3 para a dereita, me parece. Para a súa esquerda, perdón. Ai, non, No, salía ben Shaila, pero vai a quedar fora Iria, e decía aquí xusto Rubén, sí. Iria está pagando o esforzo do fin de larguísimo. Sí, está claro. Bronce para Iria. Va, grande, grande. Grandísima Iria Barreiro, a sonrisa eterna de Laracha. Encántanos esta rapaza, esta deportista. Sí, fixo moi bo sprint absoluto tamén. Top 3 tamén, me parece. Sí. Bueno, e ahora que? Eu creo que vou a beber auga gratis en Castellón, porque eu dixen desde o minuto 1, está grabado, que Samu Quintela, Olliño, que era favorito, pero Noa, que é o da esquerda, o irmán pequeno, non vai loitar, o sea, non vai deixar de loitar contra o seu irmán maior. No. Se Noa ten unha saída como a que tivo fai 2 bandeiras cando eliminaron a... Sí, poden ir ao pique e pode acabar ganando Noa. Ollo a estes dous, Noa Quintela, Samu Quintela, Sisca, dobrete, triprete, aí coloca a compañeira do equipo arbitral a Samu. A ver... Bueno, pois, pelexou no Noa, tropezouse, familia, crack, sí señor, grande. E gaña o irmán maior, Samu Quintela, campeón galego, doblete para Samu Quintela, crack. Non foi a saída máis rápida de Samu? No. Verdad? Tampouco creo que correu a topísimo, non? Topísimo. Creo que incluso non lle importaba ser segundo. Eu creo que daría aí un pouco igual, a verdad. Sí, señor. Buah, que bonito. Sí. Con ter ouro na casa xa lle compensaba. Que bonito. Bueno, pero en todo caso aí non atropezou, non puido pelear. E agora vamos a ver esta gran final femenina. Shaila Rodríguez cadete pelexando contra toda unha medallista española, campeona galega de sempre, Paula Amado do Sisca. Sal Sisca. Como ves, Brais? Pode estar aí. Ten un puntiño Paula, non? Sí. Pero vamos a ver. Shaila sale para o seu lado, para o lado de fora. Sí. Si non me equivoco, as dúas para o lado dereito. Así que si consigue meterse diante Shaila pode acabar collendo a bandeira. Vamos a ver ahora. Imos a ver rápida Paula, vai ser para Paula Bravo. Sí. Non pelexou Shaila. Pois dobrete do Sisca. Paula Amado de novo campeona galega e gran aplauso para Shaila Rodríguez, subcampeona galega absoluta. Sí. Aí vemos. Bueno, pois Brais, hoy foi un placer, tío, estar aquí contigo, comentar isto as bandeiras contigo. A tarde virá o mito Gabriel Díaz Colferai. Sí. Non marchen, porque imos a entregar as medallas agora e despois sí que faremos un parón. Cambiamos, moi importante, cambiamos de enlace. Hai outro enlace para empezar as 3:30 a prova de Ocean. Brais, nada, un placer. Vamos te deixar que te escoller alguna medalla, alguna medalla. Alguna. A ver se me dedicas alguna tarde, no Ocean. Perfecto. Vale. Brais, pensado, Alberti, grande, gracias. Bueno, gracias a vos. Bueno, creo que vimos ter un par de minutos, ¿sí? De Publi, así que tamén agradecer, por certo, Marco, Raúl, Mario, cracks, grandes, gracias por disfrutar con nosotros de esta competición, de esta prueba de banderas. Tomad nota, de lo bien que se compite en Galicia, de lo bien que se hacen las cosas en Galicia, aunque tengo que decir que este equipo de Rese Pro Video estará en Castellón, así que habrá repeticiones en Castellón, habrá cositas, habrá dron. E nada, gracias a todo o mundo que nos seguiu. Non marchen aínda, porque imos a publicidade de 2 minutos e volvemos coas medallas. Ata agora! Terra de lecer, terra de soñar, terra que che pide tempo da
motivación non para. Porque o deporte galego non ten parada. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois ainda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigo? Depende. A Coruña provincia es una experiencia única, donde sus mares generosos y tierras fértiles se convierten en el origen de una gastronomía y un paisaje privilegiado. Montañas, ríos y costas
no solo dibujan el horizonte, sino que también alimentan una tradición culinaria rica y diversa, reflejo de siglos de historia y del saber hacer de nuestra gente. Impulsados por la pasión y el compromiso con la excelencia, somos un territorio reconocido internacionalmente, con 11 distinciones Michelin en este 2025. Te esperamos en la provincia de A Coruña. El paisaje que sabe. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña.
Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigos? Depende. Tiña estado vostede algunha outra vez no oeste? Non sabía que isto fose o oeste. Bueno, é o noroeste. Sirvolle algo de beber. O de sempre. Pero se é a primeira vez que ven aquí. Tiña escoitado que nesta cidade ninguén é forasteiro. E dígame unha cousa. Ten algo por aquí que se poida comer? Tortilla, peixe, carne, pementos de Padrón, empanada, polvo e marisco. Os 7 magníficos. Podo facerlle outra pregunta? Aquí as preguntas normalmente facémolas nós. Pero dispare. Escoitara que os coruñeses adoitan ser xente hospitalaria. No noroeste dicimos... depende. Xa vin a Torre de Hércules. Tamén vin a Praza de María Pita, o Castelo de San Antón, a Praia de Riazor, a Praia de Orzán, o Aquarium, o Cascovello, as Galerías da Mariña, o Miradoiro de San Pedro, a Rosa dos Ventos, o Coliseum, o Estadio... Iso é todo o que pode ofrecerme esta cidade. Pois aínda lle queda por ver o máis importante. Benvido a Coruña. Entón, cantos días vai quedar por aquí, amigos? Depende. A motivación non para. Porque o deporte galego
non ten parada. Bueno, pois volvemos desde Coruña para ver este medalleiro das probas celebradas esta mañá na primeira carreira con esquí. O bronce foi para Lara Torreiro do Arteixo. Na terceira masculina tamén do Arteixo, Xoel Lorenzo Colinas. Na segunda posición, medalla de prata feminina, Celia Lima do Club Acuático Umea. Na segunda posición desta prova carreira con esquí de salvamento absoluto masculino iría para o Club Salvamento e Socorrismo Carballo para Brais Pensado. A prata masculina para o gran Brais Pensado, Albertido Sisca. Estivo aquí con nos comentando al finais de bandeiras. Na primeira posición, campeoa galega de carreira con esquí de salvamento do Club Salvamento Arteixo, Elena Torreiro. Campeona galega Elena Torreiro do Club Salvar. Tamén do Club Salvamento Arteixo, campeón galego Javi Hernández. Era masculina grande, campeón galego Javi Hernández Souto. Entregan medallas Nuria Rodríguez, presidenta da Federación Galega de Salvamento. Entregan as medallas Nuria Rodríguez, presidenta da FESGA, Marcos Puñal, presidente do SISCA, e Bárbara Vázquez, presidenta do Vila García. Continuamos agora ca prova rescate contada de salvamento absoluto femenino. Na terceira Segunda prova que vivíamos esta mañá era a prova de rescate con tabla na categoría femenina. O bronce era para o Sapo. A prata para o Salvamento Arteixo Salvar. Primeira posición e campeoas galegas o relevo do Club Salvamento Vila García. Campeonas galegas o relevo do Club Salvamento Vila García. Rescate con tabua absoluto femenino. Ese relevo de Aroa e Laura Vila García, espectacular. Medalla de ouro. Aplauso para elas. Continuamos agora ca prova rescate contada de salvamento absoluto masculino. Na terceira posición o Club Salvamento Vila García. No rescate con tabla absoluto femenino bronce foi para o Vila García. Na segunda posición, subcampeón galegos, o Club Salvamento Arteixo. A prata para o Arteixo. Na primeira posición, medalla de ouro, campeón galegos, o Club Salvamento e Socorrismo Carballo. E a medalla de ouro foi para o Sisca. Hugo e Brais. Tremenda proba a súa. Entrega as medallas, neste caso o Presi, Marcos Puñal. Tamén a presida FESGA Nuria Rodríguez e o bronce Bárbara
Galván, que é nova presidenta do Club Natación e Salvamento Vila García. Continuamos agora ca proba relevo Ocean absoluto feminino. Na terceira posición o Club Salvamento e Socorrismo Carballo. Pois continuamos con esta entrega de medallas. Imos co relevo Ocean femenino. Bronce foi para o Sisca. A prata para o Salvar Arteixo. E a medalla de ouro para o Club Salvamento Vila García. Noraboa. Relevo Ocean. Buena selección musical de hoxe, espectacular, espectacular. Espectacular. Sen palabras. Recorden, esta foi a entrega de medallas do relevo Ocean feminino. Por la tarde quédanos, por certo, a proba individual e remataremos co relevo mixto de Ocean, a entrega de medallas, e tamén coñeceremos aos mellores clubs galegos. Tremenda selección musical. Sí, señor. Bueno, no relevo Ocean da categoría absoluta masculina. Terceira posición para o Salvamento Acuático Pontevedra Sapo. Na segunda posición o relevo medallas de prata para o Club Salvamento Arteixo. Na segunda posición a prata para o Salvar Arteixo. Primeira posición, campeóns galegos, Club Salvamento e Socorrismo Carballo. E a medalla de ouro, campeóns galegos, para o Sisca. Tremendo relevazo, o Sisca, Grelo, Anxo, Hugo e Brais. Que se facían con esa medalla de ouro. Bueno, quédanos por veras a entrega de bandeiras. E recorden, volveremos ás 3:30, pero volveremos noutro enlace. Entren en Canal Fesga, YouTube, haberá un novo enlace para ver a proba de Ocean, ese relevo mixto final, e tamén coñecer, dicíamos, os mellores clubs galegos femenino e masculino neste campeonato absoluto que pecha a temporada autonómica a falta desa Copa de España de Noja. Disfrutaremos a semana que ven. E tamén, por suposto, de Castellón, dos campeonatos de España absolutos. Imos a dar con bandeiras. Na terceira posición femenina do Club Salvamento Acuático Laracha, Iria Barreiro. Na terceira posición feminina disfrutamos hai un anaco a grandísima Iria Barreiro do Sal de Laracha. Na terceira posición masculina, medalla de bronce do Club Sisca, Javier Agrelo.
Bronce masculino foi para Javi Agrelo do Sisca. Medalla de prata femenina tamén para o Club Salmento Acuático Laracha. Shaila Rodríguez. A prata na categoría feminina para a cadete Shaila Rodríguez. Espectacular. En la segunda posición masculina, subcampeonato galego para Noa Quintela. A masculina para o pequeno dos Quintela, Noa Quintela, crack. A primeira posición, bandeiras absoluto masculino, Paula Amado Suárez. Na categoría femenina, medalla de oro foi para Paula Amado. Vemos aí o papi sí. Sacando vídeos, sacando fotos. En la absoluta masculina, doblete de área para Samuel Quintela Salcines. Sisca. E con esta imaxe deixámolos unha horiña. Volvemos ás 3:30 en Canal Fesga. Queda dúas das probas máis espectaculares, o Ocean e o relevo mixto. Bo proveito, aí onde estén comendo agora, disfrutando este domingo. Por favor, conéctense de novo con nos dentro dunha hora ás 3:30. Volvemos en nada. Ata agora.